Paula Martínez, que está de baixa, por tanto non pode asistir hoxe ao pleno. Que, por certo, secretario, unha persona que este de baixa pode igual vir ao pleno, non? Sí. Vale, gracias. Eu pensei que non. Non, pensei... tu ves de baixa? E viña só ao pleno? Eu non sabía, fíjate, ahora dime conta. Moi ben, non sabía, non. Bueno, comenzamos no pleno ordinario do 29 de setembro. A última acta foi a do 27 de agosto. Votamos por unanimidade? Por unanimidade. Vamos á votación. A ver. Aí está. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos parte dispositivo. Punto número 2. Proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora das entradas de vehículos a través das beirarrúas e das reservas de vías públicas para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase. Señor secretario. A Comisión de Asuntos Xerais se determinou favorablemente por maioría absoluta co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos políticos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza reguladora das entradas dos vehículos a través das vías rúas e das reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadoría de calquera clase, e que afecta ao punto A do artigo 13.1 da ordenanza, que quedaría como a continuación se indica. Artículo 13.1a, sinalización vertical instalada na porta, fachada ou construción de que se trate consistirá en un disco de prohibición asustado ao modelo oficial que será facilitado polo Concello logo do aboamento das tasas correspondentes. Neste escenario constará a denominación do vao permanente e o número de autorización. Segundo, exponer dita modificación ás dependencias da Secretaría do Concello, podendo tamén consultarse no tabuleiro de anuncios e no portal de transparencia electrónico do Concello. O prazo de exposición ao público é de 30 días hábiles contados a partir do día seguinte da publicación do correspondiente anuncio no BOP para os efectos de que nese período se poidan formular alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. As alegacións ou suxestións se presentarán na sede electrónica do Concello. No obstante anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, no caso de non existir alegacións, a modificación desta ordenanza considerarse aprobada definitivamente e entrará en vigor unha vez que se publique o texto íntegro da modificación da ordenanza reguladora das entradas de vehículos a través das beiras rúas e das reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase no boletín oficial da provincia de Pontevedra transcurre o plazo de 15 días a que se refieren os artigos 70.2 e 65.2 da Lei de Régimen Local. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, como acaba de indicar o señor secretario, que propoñemos hoxe aquí a modificación da ordenanza de vaos en relación a sinal que se pon nas fachadas ou nas portas das vivendas cando solicitan ese vao. Cando se aprobou definitivamente a ordenanza, contemplábase unha serie de requisitos que se tiñan que instalar, que se tiñan que grafiar nas placas que se instalan. Unha vez entrada en vigor a ordenanza e vista a operatividade da mesma, comprobamos que isto ralentizaba moito a tramitación. Por que? Porque se nos poñemos unhas placas como as que están agora, que son placas onde poñen o número de autorización e a denominación de vao permanente, que son como as que xa existen, nós temos as placas xa encargadas e, polo tanto, os usuarios veñen aquí, solicitan a autorización, nos damos as placas e despois eles van a instalación nas súas fachadas. Na ordenanza que se aprobou, ademais de poñer a denominación e o número de autorización, tamén se poñía os metros de reserva autorizada, que eso vai na propia autorización, inda que non na placa, e tamén se poñía a situación de se era permanente, temporal, laboral ou nocturno, e nestes últimos casos teñíamos que especificar o horario, no caso que fora nocturno ou diurno. Claro, isto que implica? Que unha vez que a persoa ven a solicitar a placa, teríamos que facer unha placa de cada vez, é dicir, encargar unha placa cada vez que viñera unha persona a solicitar autorización. Por que? Porque na nosa ordenanza contempla que esas placas encargas o propio Concello, non o interesado.
E, polo tanto, comprobamos que isto ralentizaba moito a tramitación desa autorización e, por iso, propoñemos hoxe aquí que se volva a placa que había hasta agora, que é denominación de vao permanente e número de autorización nesa sinalización vertical, de forma que podemos pedir placas correlativas co número de autorización e, unha vez que veñen a solicitalo e autoricemos, poda facer a instalación da mesma, nada máis. Moitas gracias, señora. Gracias, señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Unha explicación que acaba de dar agora a señora Deza, pois, máis que comprensible, perfectamente entendible o motivo que motiva este cambio. Nos, dende o BNG, queremos deixar claro que, dende un principio estivemos e seguimos estando en contra desta ordenanza que permite ao goberno local multar a veciños e veciñas por entrar con un vehículo calquera en un inmoble calquera, e pensamos que esta ordenanza requeriría cambiarse para, polo menos, limitar e especificar que tipos de vehículos e que tipos de inmobles e, sobre todo, exixir que sexa sempre pasando por riba dunha beirarrúa para poder aplicar esas sancións de multar e obrigar ao veciño ou veciña a que solicite autorización. Non imos a votar en contra porque entendemos o motivo desta modificación, non queremos votar en contra desta modificación, tampouco imos a votar a favor porque non validamos esta ordenanza despois de facer este cambio, así que ímonos a abster. Moitas gracias, Leiro. Señor Otero. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, nos, efectivamente, entendemos este cambio, é unha mellora técnica, porque así é máis simple, evita contidos superfluos e, ademais, pois, queda moito máis claro un vado permanente, o número de licencia e os metros, e eso xa van no propio trámite. Nos xa fixemos as alegacións no pleno pasado de febreiro, cando isto se aprobou, pero en concreto este punto, pois, vemos que é lóxico, neste punto concreto votaremos a favor. Agora sí, nos queremos solicitar que o Concello fixera un serio e riguroso estudio sobre o tema dos vados no Concello, porque esta ordenanza afecta a moitos veciños, sobre todo a xente do rural, que lle vai obligar a facer vados, incluso a veces sin pasar por beirarrúas, todo isto. Entón, como xa non estamos de acordo coa ordenanza en sí, e xa de que está aprobada, pois nos quixéramos que se fixera este seguimento, que se comprobe se todos os vados que hai hasta ahora con licencia, se están ao corriente das tasas de pago. Tamén que se identifique a situación, porque andamos por aí e vemos que hai moitos vados que non teñen a identificación oficial, cual entendemos que esos vados non teñen licencia. Entón, consideramos que o Concello debía de facer un seguimento sobre isto. E outra das cousas que nos queremos tamén señalizar é que, como isto vai afectar moito máis a esta ordenanza rural, sabemos que hai nos núcleos urbanos hai edificios comunitarios, garaxes comunitarios, onde entran e salen moitos coches e algúns deles, moitos, non teñen licencia. Entón, nos gustaría que o noso obxectivo é que todos os veciños teñan as mesmas necesidades. Entón, que se faga, o sea, nos vamos a favor dos veciños, non en contra deles, non estamos denunciando nada, estamos simplemente que todos teñamos iguales e que a lei sea ordenada e clara para todos, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Nada máis que dicir, sí. Sí, señor Leiro, sí. É que me esquecín antes, fixeronme unha pregunta, preguntaronme sobre este tema da ordenanza dos vados, se hai algún límite de metros, unha vez pides o vado, se hai algún límite de metros, ou eu entendo que na tasa anterior, na tasa que regula, na ordenanza que regula as tasas, pagas según número de vehículos que hai adentro e tamén según metros de fachada. Eu entendo que si... Pero de 2,5 a 5 creo que é o mismo, non estou seguro. Creo que hasta 5. Pero non existe un límite... Sí. Bueno, xa, bueno. Hai veces sí que che fai falta. Como?
Que hai veces que fai falta máis espazo para Porque se facelo. hai unha pista que é estreito tal, claro, necesitas máis ancho. Pero Entón, ese límite non creo que existe. apuntou ben ali que hai que facer, estáse facendo ese estudo de mirar ben. Bueno, o que decía agora o señor Teode, hai moitos garaxes agora que teñen o cartel de que non é, o sea, un cartel comprado nun bazar, na ordenanza, eu é por recordarlle aos veciños que na ordenanza está especificado que é unha sanción, é unha sanción grave, así que canto antes deberían retirala. De todas as maneiras, hai moitos veciños do rural que queren ter vado, Pasa que vai ser un precio prácticamente que é sumido, que tal, porque hai xente tamén que lle gusta que lle respeten a entrada e queren ter vado, Tamén digo eso para que sepa, bueno, estamos na línea máis ou menos, habrá que mellorar cousas como eso. Pues, si melloran isto que lles pido... Que sí. Vale, de acordo. Vamos, claro. A ver, queda claro, vamos pasar a votación en todo este punto, vale? Sí. Veña, gracias. Pasamos á votación. Xa. Toma nota. Bueno. Bien, pois nada, queda aprobada con 13 votos a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, que é a proposta da Alcaldía de solicitude á Academia Galega de Seguridade Pública de autorización para realizar a convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos e cursos selectivos de formación ou capacitación das prazas de auxiliares de Policía Local que prestarán servicio durante o exercicio 2026. Señor secretario. Con respecto a este asunto, na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por maioría absoluta de seus membros de dereito, cos votos favor do Grupo Municipal Popular e a abstención dos restantes, ditaminouse favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, solicitar á Academia Galega de Seguridade Pública autorización para a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos e cursos selectivos de formación ou capacitación das prazas de auxiliares de policía locais que prestarán servicio durante o exercicio 2026 e, segundo, facultar ao alcalde para a realización de cantas actuacións fosen necesarias para a execución deste acordo. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, como ben saben, o Concello de Sanxenxo asinou un convenio coa Xunta no ano 18, convenio que despois foi prorrogado no ano 22, ampliouse a súa vixencia, que consistía en que a comunidade autónoma desenvolvese os procesos selectivos para cubrir o acceso ás plazas de corpos de policía e prazas de auxiliares de policía. Bueno, que traemos hoxe aquí o acordo para que, porque a intención do Concello é solicitar unha autorización puntual para poder facer o propio Concello o desenvolvemento dos procesos selectivos para a tempada po exercicio 2026 para auxiliares de policía. Por que o facemos así? Porque entendemos que o Concello, que é a entidade local, é a que pode determinar mellor dunha forma máis axeitada ao cronograma e incluso a realización das probas en interferir ou condicionar a prestación dos servicios por parte da policía, dos corpos de policía xa asistentes e, ademais, tamén así garantir un maior coñecemento das persoas que se presenten a esas plazas de auxiliar. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, efectivamente, é un convenio asinado no 2018 e prorrogado no 2022, entendo que ata o 2026. Entendo que dende o 2018 ata 2024 non hubo ningún problema na selección que a Academia Galega de Seguridade Pública fixo. A min sigo preguntándome, xa me preguntei o ano pasado con este punto, cales son esas características especiais do Concello de Sanxenxo que motivan que a selección se faga aquí e que non se poda facer pola Academia Galega de Seguridade Pública, que entendo que garante unha equidade e unha transparencia que dende o propio Concello non estarían garantidos. Eu pregúntome se esas características especiais non son explicarlle aos auxiliares que cando o vehículo que vas a sancionar ten unha matrícula estranxeira, entón é mellor poñerlle un cepo, non vai a ser que escape sin pagar a multa, ou se é para presionar os novos auxiliares para que acepten un contrato no que se especifica a renuncia ao plus de nocturnidade, o cal, como delegado sindical,
que nun contrato se lle pida ao traballador que renuncie a un dereito laboral que costou moito conseguir, pareceme, non sei, algo inasumible, pareceme algo verdadeiramente dantesco pedirlle a un traballador que renuncie a un dereito laboral. Non sei exactamente cales son esas características especiais do Concello, si hai moito turismo no Bran, pero eso non vexo que eso xustifique que a selección dos auxiliares teña que facerse aquí e que non a poda facer perfectamente a Academia Galega de Seguridade Pública. Imos a votar en contra deste punto. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí, vale, efectivamente. Nos somos conscientes da necesidade de reforzar os servizos da Policía Local durante a temporada alta, debido ao notable incremento da población que resiste ao desexo. Nese sentido, entendemos que a Academia Galega presenta os auxiliares con toda a formación. Non nos opoñemos a que durante uns días se lle faga unha información daqui das necesidades do Concello, que creo que son as de todos os concellos. Non vexo esa distinción. Tamén nós non vemos que poida haber unha imparcialidade na elección destos auxiliares sempre que se faga aquí desde o propio Concello. Creo que é moito máis imparcial que se faga desde a Academia Galega. Por lo tanto, non estamos de acordo con este punto. O noso punto vai a ser en contra, desde logo, o noso voto. Moitas gracias, señor Otero. Vamos a ir á votación. Hai unha cousa que quería aclarar que dixo o señor Leiro aquí. Eu vou dicir dúas cousas que me gusta ser moi de primeiro. Se un auxiliar daqui de Sanxenxo que colleu unha plaza porque fixo unhas pruebas e superou as pruebas. E dicen eso, e non denunciou o órgano de xestión, eu estaba facendo unha seña ao meu compañeiro, non teño conocimiento, por mal por parte do auxiliar, porque ten que denunciar rapidamente o órgano de xestión, ou ben ao Concello ou a mí mesmo, que lle pasou eso, porque non me parou. De que lle pediron que renunciara un tema a un dereito que lle pertenece. Pero como se pode firmar un contrato que non é legal? Non entendo eso. Non, esas cousas non estou moi de acordo. Pero non entremos no debate, solamente dicir que me parece insólito de que un traballador que lle saquen os deitos tal, así, de verdade, o digo sinceramente, non é? Entón, agora estou entendendo que se firmaron uns contratos que non son legales, que non cumplen a lei. Pois non teño que vou estudiar e comentarei o que sea porque non teño conocimiento disso. Bueno, vamos a pasar á votación porque todos sabemos de sobra porque se fan aquí as provas e non van ao outro lado, porque eu que non estou disposto como alcalde, lle dixo en a Academia, é de que se presentan en Galicia os ayuntamentos, pedimos 200 auxiliares, todos os ayuntamentos de Galicia, resulta que os que sacan a mellor puntuación eligen os concellos máis pequeninos onde casi non se traballa para ir para ali. Entón estábamos collendo, digamos, sempre o final da cola e moitos rapaces de Sanxenxo do entorno que non querían ir á Academia porque ten que ir hasta a estrada e todo eso, pois prefieren facelas aquí, así de sencillo, non hai ninguna cousa, non hai que ser ninguna lumbrera para facer unha plaza de auxiliar, ojalá haixa máis tal, non ten unha oposición aquí a notario ou a Policía Nacional, digo eu. Entonces, vamos a ir á votación, por ser prácticos, para que haixa máis a votación. Vamos á votación. Queda aprobada con 9 votos a favor e 7 non, que non vexo 7 en contra. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4. E poñenlle nombre aos rueiros do Concello de Sanxenxo, proposta da Alcaldía de creación de 2 rúas novas no ámbito do solo urbanizable do PEI 15 en Sanxenxo. Señor secretario. La Comisión Informativa de Asuntos Xerais, con respecto a este asunto, dictaminou-se favorablemente pola maioría absoluta de seus membros de dereito, o Grupo Popular a favor e a abstención dos restantes, a seguinte proposta de acordo único: denominar as 2 novas rúas do ámbito do PEI 15 en Sanxenxo, tal e como se indica no mapa adxunto coas seguintes nomes:
Avenida Santa Rosalía e Rúa San Antonio. Moitas gracias, señor secretario. Señor Leiro. Ai, perdón, estaba nada. Señora Deza, perdón. Bueno, como acaba de indicar o señor secretario, son dúas rúas de nova apertura no PEI 15, para que nos entendamos todo o que a conexión entre a PO 308 na altura da terraza coa Rúa Sanxenxo na altura da Escola Infantil do Tombo. Por lo tanto, son dúas vías de nova apertura. A denominación da Avenida Santa Rosalía será o que a vía principal, que é a que conectaría despois unha vez se remate toda esa urbanización coa Avenida de Miraflores, conectaría a PO 308 ata a Avenida de Miraflores, e despois hai outra rúa pequena, que é a que agora mesmo está sen saídas, se vostedes coñecen o ámbito, supoño que pasarían por ali xa desde que está aberto. É unha rúa que agora mesmo non ten salida, que se pasaría a chamar Rúa San Antonio. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Si nos queremos lembrar que vivimos nun estado laico, que isto de poñerlle nombres de santos ás rúas, pois non estamos moi de acordo con isto, habendo moitas alternativas. Por exemplo, estando xa que unha das rúas as que vai a dar estos novos viais a Rúa Sanxenxo, pois propoñemos, por exemplo, que se chamen Rúa Portonovo, Rúa Vilalonga, Rúa Gondar, Rúa Bordóns, que estarían próximas a Rúa da Sanxenxo. Non estamos... Parece mentira. Parece mentira, pero é verdad. Como lle vas a poñer en Google Maps cando vas con o navegador non podes poñer o nombre dunha cousa que exista xa, senón de onde te levo o coche? É verdad que San Antonio non existe. Perdón, non existe ningún... Bueno, é que non vou entrar en tal, parece mentira, Leiro. Bueno, Non hai ninguna calle que se chame Santa Vale, Rosalía en ningún lugar. de acordo, non lle gustan as alternativas que propoño, pero hai outras. Estas non poden ser. Hai nombres de poetas, nombres de artistas, hai 40.000... A Rúa Sanxenxo, existe. Claro que existe, e non ten ese problema. Non ten ese problema. En Cambados hai Rúa Sanxenxo. Bueno, veña, sigamos, veña, que non... Bueno, vamos a votar en contra deste punto. Listo. Señor Otero. Bueno, nos queremos deixar claro que o Grupo Socialista non ten nada en contra da Iglesia, nin nomes dos santos, nin moito menos, como non pode ser de outro xeito, non? Pero non consideramos adecuado que se sigan nomeando os nomes das rúas de Sanxenxo con nomes religiosos de maneira automática. Entendemos que o roeiro do Concello debe de ser o espello da súa xente, da súa cultura e da súa identidade colectiva. As novas rúas deberían levar nomes de persoas que destacaran diferentes ámbitos culturais, sociais, científicos, xa sexan de Sanxenxo ou de galegos ilustres. Por iso, reclamamos que se abra un proceso participativo no que a veciñanza pode propoñer nomes e que despois se busque un consenso alrededor das propostas máis apoiadas. Esta decisión de nomear as rúas non debería ser feita unilateralmente polo Concello. Nós, como exemplo, podíamos propoñer nomes como o de Xoana Torres, que foi un poeta que foi Premio Nacional de Poesía, ou Ángeles Alvarillo, que foi unha pionera na oceanografía, pero eso non se pode impoñer. Por lo tanto, nos pedimos que se retire este punto e se abra un proceso onde a veciñanza poda propoñer e logo chegar ao conceso para poñer nombres. Eso é todo. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Dez, nada que dicir. Vamos a ir á votación. Sí. Pidió la retirada del punto. Ai, temos que votar entonces a non retirada. Bueno, vamos... La retirada del punto del día hai que votarla. Moi ben, pois vamos a someter a votación os que apoyen retirar o punto e tal. Nos vamos a votar en contra, lógicamente, retirar o punto. Pero, bueno, vamos a ver, veña. Veña. Ahora se vota la retirada. Claro, votamos que non e non se retira. Queda rechazada a petición, eu non vexo ahora, no de nos e sete. Moi ben. Agora vamos á votación do... Agora vamos a votar o punto que estaba tal, de acordo? Agora estamos na votación do punto, é que...
Bueno, queda aprobada con 9 votos a favor e 7 en contra. Pasa. Vamos. Ahora falta San Esteban, tamén habrá que venir San Esteban, claro. Espero que o propoñas ti. Vamos a ver. Vamos ao punto número 5. Proposta da Alcaldía de adhesión do Concello de Sanxenxo ao Convenio Marco de Colaboración asinado o 4 de xullo de 2025 entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Señor secretario. A Comisión de Asuntos Xerais examinouse favorablemente co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos políticos a seguinte proposta da Alcaldía. Único. O Pleno do Concello de Sanxenxo acorda a adhesión ao Convenio Marco en materia de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos RAE e aos seus anexos remitido en data 14 de xullo de 2025 con entrada no rexistro número 2025 ERC 6509 aceptando as estipulacións nel contidas e facultando ao señor alcalde don Telmo Martín González para a formalización da documentación de adhesión. Moitas gracias, secretario. Señora Deza. Bueno, o Concello de Sanxenxo xa nos anos 2009 e 2016 había asinara un convenio marco de colaboración para a xestión deste tipo de residuos, o que agora traemos hoxe aquí para a proposta para a súa adhesión, visto o informe da técnica municipal que considera que este modelo representa unha vantaxe considerable para o Concello de Sanxenxo, unha mellora sustancial respecto aos convenios anteriores, pois propoñemos hoxe aquí, como acaba de dicir o señor secretario, adherirnos a este convenio en materia de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos. Nada máis. Moitas gracias, señora. Señor Leiro. Sí, nos tamén, según este informe, vemos que un acordo moi favorable para o Concello de Sanxenxo. Sí que queremos dicir algunhas cousas, por exemplo, que para recibir de forma retroactiva dende principio de ano estas compensacións económicas que nos fan as SGAP, as entidades locais, pois é importante que se faga esta adhesión antes do 30 de setembro de 2025, que é mañán. O sea, isto anunciouse a principios de xullo, pudemos telo tratado no pleno de xullo, poder actuar con máis tempo. Non sei se agora dá tempo para poder acceder a eses ingresos de compensación económica de forma retroactiva dende principio de ano. E outra cousa que quería comentar, aquí neste convenio fálase de que o que se vai a tratar van a ser os aparellos electrónicos e eléctricos achegados, que se acheguen, que os veciños e veciñas acheguen ao punto limpio, tendo en conta que despois, na xestión que se está facendo do novo contrato da empresa concesionaria para a xestión do lixo, vai a encargarse tamén da xestión do punto limpio, nos preguntámonos se non habría posibilidade de que se pudera facer a recollida en domicilio destes aparatos eléctricos e electrónicos, porque non todo o mundo ten a posibilidade de trasladar unha lavadora ou unha nevera ata o punto limpio, chamando a empresa concesionaria a poder notificar que se vai a deixar ese electrodoméstico. Penso que sería unha mellora importante, non facer como o que di o convenio, que é únicamente os dispositivos eléctricos e electrónicos que se acheguen ao punto limpio, sino facilitarlle aos veciños este reciclaxe, pois pedindolle á empresa concesionaria que os recolla no domicilio. Só iso. Imos a votar a favor porque, como ben explicaron, pensamos que é un convenio moi beneficioso para o Concello. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí, nos consideramos que este convenio é importante, é bo para o Concello, e todo que sexa avanzar na economía circular, garantizar o tratamento sostible de residuos e todo iso, ben, podemos estar sempre a favor destes temas. O que sí nos gustaría que para que o convenio fora realmente efectivo, que efectivamente, primeiro se fixeran campañas de concienciación dirixidas á veciñanza,
ciudadanos para que non se deixen os residuos, como se está vendo ao lado de contenedores, eso, que se chame ao punto limpio, que se leven, ou que o Concello explique e diga ben onde se poden levar estes residuos para que os veciños non teñan esas dúbidas. Entón, gustaríanos que houbera unha campaña de sensibilización e información deste tema que son moi importantes e, por suposto, que nos vamos a votar a favor deste punto. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias. Algo máis que... Non, simplemente aclarar. A ver. Solamente aclarar, por empezar polo señor Otero, que precisamente un dos puntos do convenio que se intensifican as campañas de sensibilización ambiental que xa se viñan facendo, de feito, moitos centros educativos e campañas máis xenéricas tamén, pero que unha das precisamente dos puntos do convenio que se melloran son a intensificación das campañas de sensibilización ambiental. E despois, respecto ao tema da recollida, dicir que, bueno, que no Concello xa existe un tema de recollida de enseres que os usuarios ou os veciños poden chamar a ese teléfono e xa se fai esa recollida in situ. De feito, normalmente a recollida faise na porta das propias vivendas, co cual entendo que isto facilita moito a recollida deste tipo de residuos. Nada máis. Listo. Perdón, tamén é unha novidade. E tamén existe o punto limpo móvil, que tamén se poden facer este tipo de recoller este tipo de residuos. Nada máis. Moitas gracias. Vamos á votación entonces, ou queren falar? Quer falar usted? No, gracias. Vamos á votación entonces. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6, que é igual que o anterior, pero é para o tema das pilas e de acumuladores, non? Non varía nada máis. Vale. Entonces, señor secretario. No ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais se informou formalmente por maioría absoluta de seus membros que voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos a seguinte proposta de alcaldía. Único, o Pleno do Concello de Sanxenxo acorda a adhesión ao convenio marco en materia de sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de residuos de pilas e acumuladores e aos seus anexos remitido en data 23 de xullo de 2025 con entrada a Rexistro Municipal 2025 ERC 6819, aceptando as estipulacións nel contidas e facultando ao seu alcalde Telmo Martín González para a formalización da documentación de adhesión. Señora Deza. Sí, bueno, como acaba de indicar o alcalde, un convenio similar, de similares características o convenio que tratamos no anterior punto. Este convenio, como ben se indica no informe da técnica, supón unha mellora económico, xa que establece un importe fixo por tonelada deste tipo de residuos superior ás cuantías percibidas ata o momento, unha seguridade xurídica, porque o convenio establece un marco contractual uniforme para todas as entidades galegas, as entidades locais galegas que se adiran a este convenio, unha simplificación da xestión, xa que as SRAP asumen a organización e tratamento destes residuos, e unha mellora na sostenibilidade ambiental, xa que se reforza o compromiso da política municipal coas políticas de economía circular e co correcto tratamento deste tipo de residuos. Por lo tanto, propoñemos a adhesión a este convenio tamén. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, simplemente lembrar que igual que o punto anterior, para poder acceder á retroactividade dende os principios de ano a estas prestacións de compensación, pois é necesario formalizar este acordo antes do 30 de setembro, é dicir, antes de mañán, así que espero que se formalice hoxe. Moi ben, moitas gracias, señor. Señor Otero. Indudablemente, o que decíamos antes, es igual que nos estamos de acordo con todo que sea mellorar o reciclarse eso. Podemos, insisto un pouco, xa sabemos que existen campañas, pero incluso, pues eso, nas escolas, para que os nenos e nenas xa desde un principio se vayan formando e incluso podan axudar a veces os pais. Insistimos un pouco en eso, que se fagan campañas e que se fagan sitios onde depositar estos residuos que son peligrosos, son pequenos, non sei, incluso hasta en cada
en cada parroquia e incluso a veces, non sei, podía ser hasta nos propios colexios para depositar os tóneres das impresoras, pilas e todo eso. Por lo tanto, indudablemente, non sempre que sea este tipo de cousas vamos a votar a favor. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar á votación, entonces, deste punto número 6, votación lista. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, que é igual co anterior, pero para residuos de envases domésticos de vidro dun só uso. Señor secretario, cando queira. Na Comisión de Asuntos Xerais ditaminouse favorablemente co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos demais grupos políticos a seguinte proposta de alcaldía. Único. O Pleno do Concello de Sanxenxo acorda a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de residuos de envases domésticos de vidrio dun só uso e os seus anexos remitido en data 13 de agosto de 2025 con entrada no rexistro número 2025 ERC 7406, aceptando as estipulacións nel contidas e facultando ao alcalde Telmo Martín González para a formalización da documentación de adhesión conforme a documentación remitida pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta. Señora Dez. Sí, bueno, igual que nos termos dos convenios anteriores, simplemente a indicar tamén, como dicía o señor Leiro, no caso dos anteriores, que neste caso a adhesión ten que formalizarse antes do 6 de novembro de 2025 para que tamén se aplique a retroactividade ou as compensacións que falaba anteriormente e, polo demais, nas mesmas características supón unha mellora económica, seguridade xurídica, unha mellora na sostenibilidade ambiental e, polo tanto, consideramos que sería moi beneficioso para o Concello de Sanxenxo adherirse a este convenio. Nada máis. Moitas gracias, señora Dez. Señor Leiro. Sí, igual que os puntos anteriores, tamén estamos de acordo en que é moi beneficioso para o Concello. Simplemente, pedir, xa aparece nos detalles do convenio, pero que eses incremento de contenedores que se faga no rural. Hai moita xente que non está reciclando o vidrio porque non ten nun kilómetro ou 2 kilómetros a redonda non ten onde deixalo. Creemos que son necesarias illas de reciclaxe de lixeiros e de vidrio tamén no rural e non só as vilas. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Efectivamente, isto igual que nos puntos anteriores, nos estamos totalmente de acordo. Insistir en eso, en que se fagan campañas de concienciación da veciñanza e, sobre todo, que no rural se implanten todo tipo de contenedores para que os veciños teñan acceso e podamos depositar os servicios. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á votación, entonces, deste punto 7. Votación lista. Elena. Se computa unha abstención. Aí. Eu estaba mirando. Pensei que era de Elena. Perdón, queda aprobada entonces por 15 votos a favor e unha abstención. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, último este estado. Bien, proposta da Alcaldía de adhesión do Concello de Sanxenxo ao convenio asinado o 18 de febreiro de 2025 entre a Secretaría de Estado de Función Pública e a Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas de administración digital. Señor secretario. Na comisión correspondente ditaminóuse favorablemente pola maioría absoluta dos seus membros de dereito, co voto a favor do Grupo Popular e abstención dos restantes grupos, a seguinte proposta de alcaldía. Único. O Pleno do Concello de Sanxenxo acorda... Aí non está, isto está mal, sí. O Pleno do Concello de Sanxenxo acorda adhesión ao convenio entre a Secretaría de Estado de Función Pública e a Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas de administración digital
Asinado 18 de febrero de 2025, publicado no BOE número 54 de 4 de marzo de 25, facultando ao seu alcalde Termo Martín González para asinatura de cantos documentos fosen necesarios para a formalización desta adhesión conforme anexo do convenio que tamén se transcribe. Señora Deza. Este convenio permitirá utilizar solucións tecnolóxicas básicas da administración local, que en algúns casos se estaba utilizando como a Red Sara e que son imprescindibles nestes intres para o correcto funcionamento da administración digital deste Concello e, polo tanto, propoñemos a adhesión a este convenio. Nada. Sí, nos estamos, por supuesto que estamos de acordo, pero sí que nos gustaría que o Concello pois tuvera en consideración a xente maior que ao mellor non pode estar tan metida na tecnoloxía digital, polo tanto que se fagan de alguna forma se lle axude a xente, pero polo demais estamos totalmente de acordo, nada máis, gracias. Muy bien, entonces, nada, vamos a votación, ¿no? Sí. Bueno, vamos a pasar a votación entonces del punto 8. Votación lista, o punto 8. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. E agora pasamos ao control do Pleno. Punto 9. Posta en coñecemento da Corporación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 29 de agosto de 2025 de concesión de subvención ao Concello de Sanxenxo ao abeiro do Plan Mais Provincia 2025, liña 1, investimentos co obxecto do financiamento do investimento e humanización do núcleo rural de Padriñán. Punto número 10. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 17 de setembro de 2025, trasladando a documentación presentada á Intervención Xeral da Administración do Estado en relación coas sociedades mercantis dependentes, así como o resumo anual de control interno correspondente ao exercicio 2024. Punto número 11. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 16 de setembro de 2025, comunicando que con data do 12 de setembro de 2025 se remitiron ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas as liñas fundamentais do orzamento para o ano 2026. Punto número 12. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 22 de setembro de 2025, comunicando que con data 18 de setembro de 2025 se remitiu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a certificación do esforzo fiscal correspondente ao exercicio 2023. Punto número 13. Posta en coñecemento da Corporación das resolucións da Alcaldía editada dende o 16 de xullo ao 21 de setembro de 2025. Agora pasamos ás mocións. A primeira moción que teño aquí é do Partido Socialista, que é referente aos incendios. Estamos de acordo? Señor Otero, entonces presente para a votación da urxencia ou non da súa moción. Bueno, o Grupo Municipal do PSE de Sanxenxo, o acordo do amparo previsto no Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das entidades locales desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. O verán do 2025 está a ser un dos máis devastadores da historia de Galicia. Máis de 140.000 hectáreas arrasadas só no mes de agosto, que representa o 43% da superficie queimada a nivel nacional. Registraronse só no mes de agosto 673 lumes activos, lumes sen precedentes que destruíron montes, aldeas e espacios naturais. As consecuencias son dramáticas. Evacuacións, pérdidas materiais, explotacións agrícola-ganadeiras e forestais destruídas, caída do atractivo turístico e un novo golpe ao rural xa marcado polo despoboamento. No plano ambiental, a perda de coberta vegetal acelera a erosión, contamina ríos e fontes e a auga destruye hábitos de alto valor. A crisis evidencia unha política centrada só na extinción, sen prevención nin restauración. A temporalidade das brigadas, a falta de planificación e a ausencia de medidas fronte aos novos lumes da sexta xeración amosan un modelo fracasado.
o cambio climático e o abandono do rural agravan a situación ano tras ano. É urxente unha estrategia global que combine restauración inmediata, prevención profesional e continua e políticas que garantan futuro económico e social ás zonas máis afectadas. Só así se poderá frear esta dinámica que converte cada verán nun drama ambiental e humano. Galicia vive no 2025 unha das campañas de incendios máis devastadoras da súa historia, máis de 140.000 hectáreas queimadas, aldeas evacuadas, explotaciones destruídas e un duro golpe ao rural. Este drama non é inevitable, é consecuencia dun modelo fracasado, concentrado só na extinción e sen prevención nin apoio real ao territorio. Galicia precisa unha estrategia global, restauración inmediata, prevención profesional, todo o ano, e políticas que dean futuro ao rural. Por iso, o Grupo Municipal Socialista propón a este pleno os seguintes acordos. 1. Poñer en marcha con carácter inmediato un plan integral de restauración ambiental e socioeconómica das zonas afectadas polos incendios de 2025, con medidas urxentes para evitar erosión, perda do sol, contaminación de ecosistemas fluviales e deterioro da biodiversidade, así como apoio directo ás persoas e actividades económicas damnificadas. Poñer en marcha un plan integral de recuperación da actividade agrogandeira e forestal e contra o despoboamento con atención especial ás zonas da montaña. Terceiro, reformar o modelo de prevención e extinción mediante unha implementación dun operativo de prevención e extinción único profesional, dotado de recursos humanos e materiales suficientes e con capacidade para poder operar durante todo o ano. 4. Ampliar a superficie incluída baixo a protección de faixas secundarias de xestión da biomasa e revisar o marco competencial vixente en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, de maneira que a Xunta de Galicia asuma directamente a execución das tarefas de limpieza e mantenimento das áreas de protección cando non se garantan por parte das persoas titulares. 5. Desenvolver e implantar plans de autoprotección e evocación para todos os núcleos de población de zonas de alto risco, como participación activa da veciñanza e dos concellos. 6. Cumprir estritamente os prazos de execución dos traballos de prevención, que deberán estar finalizados antes do mes de xuño de cada ano. 7. Elaborar un plan de ordenación de recursos forestales en todos os distritos. 8. Presentar ao Parlamento de Galicia no prazo de 3 meses un proxecto de reparto dos medios de loita existentes na Comunidade Autónoma, os reforzos que sean necesarios e a súa distribución territorial, ajustándose verdadeiramente á incidencia dos lumes, as comarcas e distritos e os pouco alentadores escenarios que nos auguran un cambio climático, tal como reconoceu o grupo de expertos e como consta no ditamen aprobado no Parlamento de Galicia. Justifico a urxencia. Home, a urxencia está ben clara. Hai que tomar medidas porque todo isto que pasou agora recientemente, pois hai que darlle unha solución e a Xunta de Galicia que ten que tomar cartas no asunto. E o Partido Popular. Esa é a urxencia. Bueno, moi ben. Vale, veña, pois vamos a votar entonces a urxencia da moción. Lista para votar. Listo, queda aprobada por unanimidade. Bien, entón, agora vai defender a moción. Pasa que hai unha moción do BNG idéntica a esta, prácticamente, non? Non, non é idéntica. Vale, pois veña, nada. Defenda a moción, señor Otero. Bueno, a moción está clara. A moción está moi clara. Todos sabemos o que aconteceu este verano, non? Entonces, sempre uns por outros a casa sin barrer, é necesario tomar medidas xa de unha vez por todas, facer unha previsión para que nos
vindeiros anos non ocurran, non acontezan estes sucesos. Xa na lectura da moción explícase claramente o detalle, dice máis ben claro as necesidades que se demandan e o que queremos que se faga, nada máis. Si nós estamos de acordo con esta moción do PSOE, a nosa é parecida pero mellor, a nosa moción. Simplemente dicir que isto non é problema dun despiste ou dunha torpeza da Xunta, que quen ten as competencias, sino é causa, non é que haya que facer cambios dunha vez por todas, que ao mellor foron retrasando estes cambios, non é algo debido a torpezas da Xunta, senón a un modelo que é claramente depredador, co territorio galego. O Partido Popular diseña este territorio de explotación forestal para darlle un beneficio privado a costa do expolio dos nosos recursos. Pero, bueno, quitando iso, nos imos a votar a favor desta moción. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Bueno, decir que a vaga de lumes que sufriu Galicia neste verán requiriu a intervención de todas as administración, de todas as xentes, requiriu unha situación totalmente excepcional que requiriu a intervención de todos os recursos disponibles. Explicar a orixe dunha forma tan simplista quizáis non é a mellor das opcións. Decir que, como ben saben, dos que estamos aquí, creo que ningún somos expertos na materia, pero que sí hai diversos estudios que indican que a situación debeuse a varias causas, pois a demografía do rural, as condicións climáticas ou mesmo os propios incendiarios que neste caso tamén tuveron un papel moi activo, por desgraza, nestes incendios. A máxima prioridade foi a defensa da casa e das persoas. Por sorte non houve que lamentar ningunha vítima mortal, como se sucedera noutras vagas de lume. Compre salientar que, sobre todo, as actuacións dos membros e dos dispositivos, as persoas que traballan nos corpos de extinción, sobre todo porque traballaron día, tarde, noite para conseguir que esa vaga de lumes non tuvera esas vítimas mortais a costa da súa propia integridade física, como ben sabemos todos os que estamos hoxe aquí. Decir que se despregouse por parte da Administración Autonómica o maior dispositivo da historia. Recollín os datos porque, chamoume poderosamente a atención de varios reportaxes que vin, que eran 3.000 profesionais de Servicio de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, máis de 200 bombeiros, GES e Protección Civil, 343 efectivos en brigadas municipais cada día, 380 motobombas, 39 bulldozer, 12 patracio e máis de 30 medios aéreos, axentes medioambientais, persoal da Policía Autonómica, da UME e das forzas de seguridade do Estado. Por sorte nesta zona, porque temos que dicilo así, non sufrimos esa situación, pero os que estamos... Eu que estou en contacto con xente de outras comunidades autónomas, porque agora me toca decir que, por exemplo, a situación de Ourense foi totalmente dramática e moito debeuse a implicación, sobre todo, das persoas. E despois, respecto aos medios económicos, decir que existe o Pladiga, como sabe, con máis de 200 millóns de euros. Deses, máis de 50 millóns son para prevención e 39 para extinción. Creo que sí que se está, que así como outras, como a situación do 2017 fixo que se tomara en consideración ou que houberan moitas leccións que se aprenderon naquela época, creo que esta vaga de lumes tamén deixa moitas leccións aprendidas que esperamos que unha situación tan catastrófica non volva
acontecer. Manifestar o máximo recoñecemento a todos os operativos que participaron nesa extinción, xunto co apoio do Exército, e, bueno, nada máis que decir. Moitas gracias, señora Deza. Señor Otero. Non están preguntando se vamos a votar a favor, acaban de preguntar, señora Deza. Gracias. Bueno, nós non somos tan modestos, entonces non decimos que a nosa moción é a mellor. Simplemente propoñemos o que está sucedendo e temos as inquietudes dos vecinos. E dicirle a señora Deza que a prevención son os 365 días do ano. Non vale ter brigadas durante un certo tempo. Os bombeiros forestais deberan estar todo o ano e facer labores de prevención. Por lo tanto, isto de que tuvemos moito personal e moita dedicación, non considero que sea tan doado como vostede dice. Nada máis, gracias. Moi ben, señor Leiro, nada máis que dicir, entón vamos á votación. Ben, vamos a votar a moción entonces do Lumes do Partido Socialista. Ben. Queda rechazada con 9 votos en contra e 7 a favor. A seguinte moción é do Partido Socialista tamén sobre Gaza. Sí, señor Otero. Vale. Igualmente, o Pleno do Grupo Municipal do PSOE trae este Pleno a seguinte moción. Posición de motivos. O 7 de outubro de 2023, Hamas cometeu un atentado terrorista en Israel, con máis de 1.200 vítimas e centos de reféns. Feito condenado con firmeza por o Goberno de España e o PSOE. A resposta militar de Israel derivou nunha destrucción masiva e desproporcionada en Gaza, que tras case 2 anos deixou máis de 65.000 mortos, entre eles 18.500 nenos e nenas, 159.000 feridos e case 2 millóns de persoas desplazadas, sen acceso a agua, alimentos nin atención médica. A situación converteuse nunha catástrofe humanitaria, coa primeira fame oficial declarada en Oriente Medio. En múltiples informes internacionales sinalan violacións sistemáticas do dereito internacional e crímenes de guerra tanto en Hamas como no goberno de Israel. España situouse a vanguardia internacional no apoio ao pobo palestino e a solución de 2 estados recoñecendo a Palestina, duplicando a súa chega á UNRWA e liderando as resolucións da ONU, e impulsando medidas humanitarias, diplomáticas e sancións contra Israel. Recentemente aprobouse 9 medidas pioneiras, incluído un embargo permanente de armas e restriccións comerciales e un incremento da axuda humanitaria a Gaza. No ámbito europeo e internacional, tanto o Parlamento Europeo como a Comisión Europea reforzaron as medidas contra Israel, coincidindo o liderado de España. Así mesmo, a Comisión Internacional Independiente da ONU confirmou que Israel cometeu actos xenocidas contra a población palestina. Os concellos, como institucións máis próximas á ciudadanía, non poden permanecer indiferentes á defensa da dignidade humana, do dereito internacional e da paz nos principios democráticos irrenunciables. Por lo tanto, o Grupo Municipal somete a esta moción cos seguintes acordos. 1. Respaldar a posición do Goberno de España en defensa da paz e cimeaira da ONU sobre a solución de 2 estados con respecto ao dereito internacional humanitario, recoñecendo Palestina como Estado. 2. Reiterar a absoluta condena ao xenocidio e a ocupación ilegal de Israel e Gaza e Cisjordania, defendendo as solucións das Nacións Unidas e as fronteiras do 67. 3. Exixir ao Goberno de Israel activamente o alto fogo inmediato e permanente. 4.
expresar apoio incondicional á liberación de todos os reféns e mostrar solidariedade coa sociedade civil democrática israelí que se manifesta en contra das accións do goberno de Gaza. Quinto, condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetuados por Hamás, incluídos o atentado 7 de outubro de 2023 en Israel. Sexto, apoiar as 9 medidas anunciadas polo presidente do Goberno e o ministro de Asuntos Exteriores e Unión Europea e Cooperación no marco do Consello de Ministros que continúen un paquete pioneiro de accións para deter o xenocidio de Gaza, perseguir os seus responsables e apoiar a oposición á poboación palestina. Sétimo, manter o seu apoio ás conclusións e recomendacións da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os territorios palestinos ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, que denuncia a comisión de actos xenocidios en Gaza, reclama a adopción de medidas inmediatas para proteger a poboación civil e garantizar o cumprimento do dereito internacional. 8. Apoiar as iniciativas e medidas adoptadas pola Unión Europea en defensa do dereito internacional humanitario, a protección da poboación civil palestina e a promoción da paz e da solución dos Estados. 9. Retirar o apoio da Unión Europea á Liga Árabe e Democrática de Nova York, a adopción na Conferencia Internacional da ONU presidida por Francia e Arabia Saudita en favor da solución de 2 Estados, instando a Hamás a desarmarse e entregar o control de Gaza á autoridade palestina baixo a supervisión internacional. 10. Reclamar o acceso completo, seguro e sin restriccións da axuda humanitaria á poboación palestina conforme aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade e rexeitar o uso da asistencia humanitaria como instrumento de guerra. 11. Manifestar o compromiso do Concello coa solución dos Estados, coa legalidade internacional e a defensa dos dereitos humanos e a paz, así como a súa solidaridade e co pobo palestino, especialmente con quen foron vítimas dereitas da violencia, do desplazamento forzoso e da destrucción dos seus fogares e infraestructuras. Por último, dar traslado deste acordo ao presidente do Goberno, ao ministro de Asuntos Exteriores, a Unión Europea e Cooperación, aos voceiros dos parlamentos dos grupos do Senado, Parlamento Europeo e a Embaixada de Estado Palestina en España e a Federación Española de Municipios e Provincias. Nada máis. A ausencia, indudablemente, o que está acontecendo cada día, xa está declarada a fame, hai os dereitos que se están, dereitos humanos que non se están respetando, é necesario e urxente axudar ao pobo palestino. Entón, esta é urxencia, lógicamente. Vamos a votar entonces a urxencia da moción do PSOE. ¿Cómo no? ¿No fue eso? A ver, un reviso, hombre, que se está dando. No, porque non lle foi a Paulo o cacharro, debe ser como lle estaba. Dale al de la voz, a ver si van de la voz, por favor. No, no, el otro de la derecha. No, no, no. No, no va. No, no, esa que yo tengo. Repetimos la situación, pues nada. No se puede. ¿Por qué? ¿Cómo? Hostia, o disculpar a ausencia desconectas o cacharro, ti. Pois é unha tontería, porque un pode estar... Descontou no velo, a ver que non ven,
en el programa no puso como asistentes en la sesión 16 y según me acaba de comentar él, no lo puede modificar el programa ahora porque había que reiniciar el sistema. Entonces, lo que va a haber que hacer cara al futuro, bueno, en la sesión de hoy, el voto de ella no se puede registrar telemático, tendrá que emitirlo presencial. Para que salvar su... Pero en el acta, claro, pero en el acta queda igual, bien todo. Y en el acta quedará que efectivamente se produce esa situación. Vale, Cara al por futuro, un error. lo que no puede hacerse antes de que se celebre una sesión es dar por seguro que hay un concejal que no va a venir, porque entonces va a pasar el caso que pasó ahora. Se configura el programa para una asistencia de 16 y después no se puede suspender sin volver a reiniciarlo. Entonces, lo cual es imposible. Entonces lo que hay Sí, que sí, hacer es nunca disculpar a nadie cuando uno no viene tan No, poquito. pero el problema no fue tuyo por disculpar o no disculpar. El problema es, vamos a decir así, un exceso de celo en el sentido de decir, bueno, pues yo ya voy a configurar el programa con los que sé que van a venir dada la situación concreta de este caso. En el futuro hay que dejar que vengan los 17 y tendrá que irse poniendo en cada punto los ausentes. Ahora, lo que no puede hacer, lo que no puede verificarse ahora es eso. Entonces, el voto emitido fue favorable, ¿no? Entonces, para salvar evidentemente Queda esta aprobado por situación, unanimidad y ya está. y a Vale. partir de ahora el voto de ella será presencial. Muy bien. Vamos a ver, entonces, queda aprobada a urxencia, vale? Ahora seguimos tal, entonces ten a palabra o señor Leiro. Non ten que defender a moción. Non ten que defender a moción. Defendeu a urxencia. Nada. non hai problema, está claro. Ben, a ausencia tamén é evidente, non? A masacre que está ocorrendo ali, o xenocidio que se está facendo co povo palestino, pois creo que os dereitos os organismos internacionales deben tomar medidas e nos poñemos este pequeno grano aí para que xa que non temos poder, pero bueno, ao menos que se vexa que desde o Concello que tamén temos inquietude por a xente que está sufrindo. Señor Leiro. Bueno, nós dende o BNG queremos deixar claro que somos unha organización internacionalista, que antimilitarista, que creemos firmemente na solidariedade dos povos, no dereito dos povos a autodeterminación. Queremos aclarar que, pese ao que moita xente está catalogando como unha guerra é un conflicto armado entre dous exércitos e aquí non hai dous exércitos. O que está acontecendo, o que lamentablemente está acontecendo en Palestina é un xenocidio, é un exército considerado o exército máis preparado e equipado do mundo contra un pobo querendo exterminalo. E isto non é unha opinión miña, ven de declaralo tamén a ONU, e a International Association of Genocide Scholars, formada por certos de expertos en xenocidio, a maioría deles xudeus, así que moi lonxe de ser sospeitosos de ser antisemitas. A maioría deles son xudeus porque pola experiencia que tiveron no Holocausto. E eles veñen de determinar que isto é un xenocidio, que o que está acontecendo, o que está facendo o exército de Israel contra o povo palestino é un xenocidio baseándose en que os seus obxectivos militares son meniños, hospitais, colexios e xornalistas. Usáronse como obxectivo militar e que usan a fame e a enfermidade como armas. Lonxe do que moita xente pensa, supoño que por ignorancia, por ineptitude, non o sei, isto non comezou o 7 de outubro de fai 2 anos, ese día non comezou nada. Se hai que poñer unha data, isto comezou en 1917. En 1917, ata ese ano, no territorio palestino, vivían un 85% de musulmáns, un 8% de xudeus e un 7% de cristiáns e vivían en paz. Aquel territorio estaba baixo control de Reino Unido e no 1917 fixeron a Declaración de Balfour animando a xudeus a establecer colonias, a establecerse neste territorio de Palestina e foi aí cando comenzaron os asentamentos e os conflictos entre os povos. 30 anos máis tarde, en 1947, despois do que pasou en Europa, a ONU fixo unha declaración en defensa dos dous estados. Máis de 700.000 palestinos foron desplazados das súas casas
para nunca volver, é o que os palestinos coñecen como a Nakba. En 1987 é cando se crea Hamás, en 1987, que son 70 anos despois da declaración de Balfour. Por certo, que na creación deste clasificado, calificado como grupo terrorista, é un grupo terrorista, pois Israel apoiou a súa creación. Hai bastantes datos que certifican que Israel, de feito, as propias declaracións de Netanyahu, axudou a crear Hamás para crear unha división interna en Palestina e debilitar o que ata aquel momento era a forte OLP de Arafat. Hamás é un grupo terrorista? Pois eu creo que non hai dúbida de que un grupo terrorista cometen atentados, loita armada, hai víctimas civis inocentes e non teñen uniforme, que iso é importante. Iso é o que fai que se sean terroristas. Pero son uns terroristas un pouco, non sei, non son os terroristas como os que estamos afeitos, porque son terroristas que se presentan ás eleccións e gañanas con amplias maiorías. Son os terroristas que levan décadas construindo colexios, hospitais e mezquitas, pero siguen sendo terroristas. Isto a moitos failles pensar que como pode ser que sendo terroristas o pobo palestino os vote con esta maioría para que sexan os seus dirixentes, non? E que a xente de Palestina debe ser xente horrible, que están legitimando estes atentados. De feito, decláranse orgullosos dos seus mártires. Dicía, que nós tuxemos unha moción a esta sala, vai facer mañá un ano, para defender a Palestina e para condenar o xenocidio de Israel. E aquí, falouse moito desto, de que os palestinos non querían paz. Eu creo que aquí hai moita falta de empatía. Gustaríame que a xente se puxese, que pensase en cales eran os seus familiares en 1917, se coñeceron os seus tataravós, os seus bisavós, os seus avós. E se poden imaginar o que é vivir e medrar nun territorio onde o Estado de Israel detivo sen ningunha acusación, asasinou a pais, irmáns, tíos, avós e tataravós, aos nenos que medraron nese contexto. E se poden, polo menos, poñerse no lugar desa xente e entender por que poden sentirse orgullosos dos seus mártires. Son nenos e agora adultos que viviron e medraron nun lugar onde o Estado de Israel asasinaba e desplazaba aos habitantes de Palestina. Outros terroristas da historia ben coñecidos foron Nelson Mandela, Pepe Mújica ou as resistencias francesa, polaca, sueca durante a Segunda Guerra Mundial tamén foron considerados terroristas porque cometían atentados, facían loita armada, nos seus atentados morrían víctimas civis e non tiñan uniforme, así que eran terroristas. A resistencia francesa foi terrorista e cometeu actos verdadeiramente atroces onde morreron civis. Sin embargo, hoxe en día permanecen na memoria como un orgullo de loita contra un país ocupante e opresor. Eles tamén foron terroristas. Nós non legitimamos ningún acto terrorista, non defendemos o asasinato de ningún civil inocente, pero voulles a ler un anaco dunha resolución da ONU na que sí se legitima. Esta é a resolución 3070, que, non lla vou a ler toda, voulle ler só 3 puntos. A Asamblea de Nacións Unidas, preocupada por a continua represión e o trato inhumano inflixido aos povos que se encuentran todavía baixo dominación colonial estranxeira, subyugación foránea, incluído o trato inhumano das persoas encarceladas a causa da súa loita pola libre determinación, reafirmamos o dereito inalienable de todos os povos que se topan baixo dominación colonial e estranxeira, a subyugación foránea, a libre determinación, liberdade e independencia. E reafirmamos igualmente, isto vou a repetir, reafirmamos igualmente a legitimidade da loita dos povos por liberarse da dominación colonial estranxeira e da subyugación foránea por todos os medios posibles, incluída a loita armada. Esta é unha resolución da ONU legitimando como algo legal a loita armada como un dos medios posibles de todos os povos, un dereito de todos os povos
a loitar e liberarse da dominación colonial estranxeira. Unha máis recente, unha resolución máis recente da ONU de 2024. A existencia do dereito do pobo palestino á libre determinación, dado o seu carácter de dereito inalienable, non pode estar suxeita a condicións pola potencia ocupante. Israel non ten dereito á soberanía sobre ningunha parte do territorio palestino ocupado, ni a exercer poderes soberanos debido á súa ocupación, e as preocupacións de Israel en materia de seguridade non poden prevalecer sobre o principio de prohibición da adquisición do territorio pola forza. As violacións por Israel da prohibición de adquisición do territorio pola forza e do dereito do pobo palestino á libre determinación teñen un efecto directo na legalidade e na presencia continuada de Israel como potencia ocupante no territorio palestino ocupado e o abuso continuado de Israel da súa posición como potencia ocupante mediante a conexión e imposición do control permanente sobre o territorio palestino ocupado e a continua frustración do dereito do pobo palestino á libre determinación viola principios fundamentales do dereito internacional e fai ilegal a presencia de Israel no territorio palestino ocupado. E esta ilegalidade refírese á totalidade do territorio palestino ocupado por Israel en 1967. Hai nesta resolución, porque quería responder a esta moción e explicar por que imos a votar abstención a esta moción e non a imos a apoiar. Estamos en contra da equidistancia desta moción e, sobre todo, de ensalzar o que agora, despois de 2 anos de un xenocidio exacerbado do exército de Israel contra o pobo palestino, despois de 2 anos, Pedro Sánchez, despois de que nós no BNG e na CIGA levamos máis de 2 anos manifestándonos cada semana nas prazas e nas ruas dos povos, exixindo que se parase e que se respetase o dereito internacional e que se parase este xenocidio, e agora 2 anos máis tarde, porque se lle dé máis visibilidade a estas manifestacións por sair na prensa grazas ás manifestacións na volta, únesenos Pedro Sánchez. Pero isto xa é dende 2023, esta declaración da ONU exhorta a todos os estados a que cumplan as obligacións que lles incumben en virtude do dereito internacional, entre outras, a súa obligación de non recoñecer como legal a situación derivada da presencia ilegal de Israel no territorio palestino ocupado, non prestar axuda nin asistencia para manter a situación creada pola presencia ilegal de territorio. Exhorta tamén aos estados a este respecto de conformidade coas obligacións que lles incumben en virtude do derecho internacional a adoptar medidas para asegurar que as súas nacións e as empresas e entidades baixo a súa xurisdicción, así como as súas autoridades, non actúen de maneira que supoña un recoñecemento da situación creada pola presencia ilegal de Israel no territorio palestino ocupado, nin presten axuda ou asistencia para manter esa situación, e que adopten medidas para cesar a importación de calquer produto originario nos asentamentos israelís, así como o suministro ou a transferencia a Israel da potencia ocupante de armas, municións ou equipo conexo. Esta resolución da ONU é de obrigado cumprimento pola comunidade internacional dende o 2023, así que non podemos estar para nada de acordo en que Pedro Sánchez fora para nada pioneiro en promover 12 medidas das que moitas delas son moi ambiguas, van a parar o comercio de armas con Israel, pero con certas excepcións. Nós imos a votar abstención a esta moción. Condenamos o xenocidio do exército e do goberno do Estado de Israel contra o pobo de Palestina. Exiximos que se deteña o xenocidio e que se respeten os dereitos de autodeterminación do pobo palestino e que deixe de ser masacrado. Grazas. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí, bueno, despois de toda esta parafernalia que nos acaban de dar, non entendo esta incoherencia. Se estamos de acordo co xenocidio contra o povo, o sea, que non estamos de acordo que haya este xenocidio contra o povo palestino, ambos pensamos o mismo, non sei que pinta aquí Pedro Sánchez, ni moito menos. Creo que si nós non queremos que haya un abuso
contra un pobo, pois non queremos que hayas. Te quen te é o que non diga. Eso si eu penso que isto é blanco, pois é blanco. Inda que o color blanco pois sea daquel señor que eu non me levo ben con el. Simplemente eso. Moitas gracias, señor Otero. Señor Eiro, quería dicir algo antes de... Sí. Quen meteu aquí ao señor Pedro Sánchez na moción foi vostede, non eu, e votamos abstención e non a favor porque vostede nas acordos que propón é quitarlle ao pobo palestino o seu dereito a loita para librarse da dominación colonial estranxeira, a subjugación foránea por todos os medios posibles, incluída a loita armada. Está negando ao pobo palestino ese dereito e nós non estamos de acordo. Moitas gracias, señor Leiro. Nada máis, señor Otero. Nada máis. Bien. Pois nada, voulle ser moi claro e breve. Mire, se a súa moción fora unha condena sincera á masacre de Gaza, nos apoiaríamos sin ninguna duda. Vale? Bueno, se me deixa terminar a mí, se usted quere falar, eu dou a palabra, se non rematamos, moitas gracias. Pero non é así, como dices, non é así. A súa moción é un engaño, é unha estrategia oportunista do presidente Sánchez, vale, que utiliza precisamente o sufrimento dos palestinos para polarizar e tapar os seus problemas que ten agora mesmo. Pero lá vostedes, ata onde queira, se queren deixar arrastrar, pero nós non vamos a apoiar semexante inmoralidade. Moitas gracias, e con isto vamos a pasar á votación desta moción. Pero ahora están todos aí, non? Ai, non. No, ella acaba de estar. Vale, sí, porque está allí. Vale, pois queda rechazada con 10. Bueno, pero son 10, teño que dicir 10. Eso sí, Son señor secretario. 4 votos a favor, 10 en contra Claro, e 3 queda abstencións. rechazada con 10 votos en contra, 4 a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos á seguinte moción, que tamén é do Partido Socialista. A moción número 3, que é sobre o aparcamento das motocicletas. Ten a palabra o señor Otero. O señor Viñas, perdón. Quen? Sí, o señor Sartaxes. Buenos días a todos y todas. Presentamos una moción de instalación de plazas de aparcamiento exclusivo para motocicletas. Exposición de motivos. Todos los años vemos al señor alcalde tomándose unas fotos con los amigos de la moto, motoclub organizador de la concentración de motos de Sanxenxo, donde afirma que Sanxenxo se convertirá en el epicentro de las dos ruedas. Evento a que, por supuesto, estamos a favor. Mientras se reciba a moteros foráneos, este concello practica una política que no fomenta, ni mucho menos, el uso de la moto. El PSDG-PSOE de Sanxenxo creemos que el concello debe de apostar por el uso de la motocicleta en sus calles en el día a día, potenciar y promover su uso para favorecer la descongestión del tráfico, la optimización del espacio en la vía pública, favorecer el acceso al comercio local y reducir las emisiones contaminantes. Y para ello es necesaria la mejora de las condiciones generales de nuestros viales y espacios, dándoles una visión motorista. La motocicleta es un medio de transporte que cada día utilizan más ciudadanos para hacer distintos trayectos dentro de nuestro pueblo, desde acercarse a comprar al comercio local, realizar un trámite administrativo e incluso ir a sus puestos de trabajo. Así presentamos esta propuesta con el objetivo de la implantación de medidas que favorezcan la movilidad en motocicleta en nuestras calles, especialmente en un aumento de plazas de aparcamiento para las mismas. Recordando las ventajas que tiene el uso de la motocicleta, como son reducen el tiempo de desplazamientos entre un 50 y un 70%, disminuyen la congestión del tráfico. En comparación a otros vehículos de combustión, estas emiten un 50% menos de dióxido de carbono. La escasez de espacios adecuados genera un problema para todos. En primer lugar, para los moteros y moteras que no tienen dónde estacionar su vehículo y para otros usuarios que ven cómo las motos aparcan en espacios que no están destinados para ellas, en zonas muertas, entre espacios de vehículos, contenedores e incluso encima de la acera, generando una gran inseguridad vial y arriesgándose estos moteros a ser sancionados. Para minimizar conflictos, proponemos incorporar toda una serie de medidas con el objetivo de lograr, desde la seguridad y el respeto, el uso adecuado, cómodo y seguro de las motocicletas. No se trata quizás de grandes acciones, sino de muchos pequeños detalles
que hagan que Sanxenxo sea cada vez un pueblo más seguro y más atractivo para el uso de las motos, lo que sin duda redundará en la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas, al proporcionarse también la reducción de las emisiones contaminantes y el acceso rodado a los comercios más céntricos. Por todo ello, consideramos que debe de ser una prioridad dentro de la política de movilidad. Por todo lo expuesto, el PSDG-PSOE de Sanxenxo proponemos la siguiente propuesta de resolución. Instar al equipo de gobierno municipal a ampliar el número de aparcamientos reservados para motos, especialmente allí donde las aceras o plazas sean lo suficientemente anchas y no entorpezcan el libre tránsito de los peatones, así como el uso de espacios muertos de las vías. Promover la implantación de tarifas reducidas en el parking Nauta Sanxenxo, habilitar aparcamientos para motos en laterales de los pasos de peatones, que además permitiría mejorar la visibilidad y seguridad del peatón. Y, por último, aumentar la información sobre el uso adecuado de las motos en nuestro pueblo con seguridad y respeto. Listo. Pues ahora justifica urgencia. Bueno, la urgencia pues la justificaría en la cantidad de motos que tenemos ahora mismo, motocicletas censadas en el concello, y la escasez enorme de plazas destinadas para ella. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar a urxencia da moción, entonces, do Partido Socialista. Pois queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. E agora defenda a moción. Bueno, pues simplemente, aparte de lo ya leído, ya expuesto, esto sería, sobre todo en la época estival, donde contamos con vehículos, la cantidad de vehículos en el concello, esto favorecería mucho a los trabajadores que trabajan en la hostelería, sobre todo aquí, pues instalando estas plazas exclusivas para motocicletas, conseguiríamos que esas personas también tuviesen mayor accesibilidad y reducirían el tiempo entre salida del trabajo al descanso y vuelta al mismo. Y, al mismo tiempo, pues, lo ya expuesto en la moción. Descongestión del tráfico, reducción de emisiones contaminantes y demás. Nada más. Moi ben. Vale, gracias. Señor Leiro. Sí, nos dos acordos, das propostas de acordo, non estamos de acordo co primeiro punto, co segundo, terceiro e cuarto sí, apoiaríamolo, e se retiran o punto primeiro, votaríamos a favor da moción. Si o manteñen, pois entonces absteríamonos. Quere contestarlle, porque si... Sí, non sei. Preguntarle que falla nese punto. Sí, o de aparcar encima das aceras, non sei. O de gobierno, el número de aparcamientos reservados. No veo. No. No pongo, aquí no pone nada de aparcar encima de las aceras. E nas prazas tamén, claro, esos tempos, non, señor Leiro, claro, eso... Como? Bueno, Perdón, no, a ver Está lle se me dicindo perdí. que aparcar na beira rúa son encima das prazas non é correcto, o que creo que lle está dicindo o señor Leiro. Pero, que se lle elimina eso, que entonces que... Pero eso, claro, eso... Entonces a moción... Bueno, se puede retirar, pero bueno, también decir, bueno, igual lo puse, se me fue la pinza, vale, pero... Retíralo y punto. Se puede retirar, pero bueno, lo retiro, punto. Pero que No le voy a dar A explicación. ver, perdón. Retiro el número 1 de la propuesta de resolución. el punto entero, primero el uno. Pero entonces queda a moción sin sentido El esto. punto segundo, tercero y cuarto, que sería el número Mire, señor Sartase, voulle dar eu unha pista, mire. Tranquilo, home, mire, atenda. No, puse, pensando una cosa, escribí otra, bueno. Pero mire, non ya vamos a aprobar, non vamos a votar en contra, polo tanto, manteño este cosa e xa está. Mantéñase firme nos temas e xa está, pois non... Claro, pero...
A ver, ten usted a palabra ou quen ten a palabra? Xa non sei quen ten. A ver, señor Saltaxes, Usted ten que usted a dijo, palabra. usted que dijo que me iba a decir algo. Non, xa lle dixen, eu para darlle unha salida, se non perde dúas veces unha moción. Pues ya está. Non, así perde unha vez sola. Non comprende? Nada que decir, me mantengo así. Vale, perfecto. Usted quer decir algo máis, señor Leira? Nada máis. Señora Deza. Que estaba pensando cando dixo o señor Leiro, obviamente que nas zonas reservadas para peóns, como son as prazas e as beirarrúas, pois obviamente nos non vamos a apoiar esa cuestión, porque precisamente está reservada para peóns. Non obstante, decir que sí que hai plazas de aparcamento para motos, exclusivas para motos en varias zonas do Concello. Por exemplo, en riba da Plaza do Mar, en riba de Nauta, hai plazas gratuitas reservadas para motos, no Mercado de Abastos de Sanxenxo, no Mercado de Abastos de Porto Novo, na Avenida Luis Rocafort, en zonas céntricas hai plazas reservadas para motos. Que pasa? Que si é certo que había unha certa, non sei como explicalo, unha certa situación que xa viña de fai moitos anos, que a xente tiña costume de aparcar en riba das aceras as motocicletas, cando consideramos que eso é moi perigoso, porque polas aceras hai nenos, hai xente maior, hai xente que non ten mobilidade reducida, que consideramos que as motos non deben estar en riba das aceras nin as de beirarrúas. Non obstante, decir tamén que hai moitísimos aparcamentos disuasorios no Concello. Poño un exemplo de un que este verán que habilitamos que non se utilizou nunca. Eu, de feito, o da circunvalación, ali collían motocicletas as que se quixera. Eu nunca vin aparcada unha motocicleta neses aparcamentos disuasorios que están a 5 minutos do centro de Sanxenxo andando. Polo tanto, decir que o primeiro punto, obviamente, non poderíamos apoiar nunca pola situación que acabo de explicar e que, ademais, tamén explicou o señor Leiro, polo tanto, que sí que o Concello, na medida que se van vendo necesidades de aparcamento de motos, pois se van marcando, e, de feito, marcaronse este verán algunhas zonas a maiores, na Avenida Luis Vidal Rocha, na Avenida Ourense, na calle Ourense, perdón, e, polo tanto, considero que non ten sentido apoiar esta moción e vamos a votar en contra. Nada. Moitas gracias, señora Deza. Algo máis? Quer dicir algo máis ou vamos á votación? Vale, non se preocupe. Vale, gracias. Vamos á votación, entonces. Entonces, queda rechazada con 10 votos en contra, 4 sís e 3 abstencións. E agora pasamos á moción do bloque, que é a dos lumes. Vale, cando queira, señor Leira. Sí, moitas grazas. Galicia viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en gran parte do noso territorio, nomeadamente nas comarcas de Ourense, son palpáveis e exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o Sistema Europeo Copérnicos fixou unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentres que a Xunta de uns datos sensiblemente inferiores, de 108.411 en agosto e 110.994 en todo o ano. Esta vaga de lumes, máis que unha praga bíblica ou unha acción atribuíble soamente a mentes perturbadas e a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do Goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia. O modelo de loita contra os lumes do Partido Popular demostrou, unha vez máis, o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e, en moitos casos, en total desamparo. Malia o esforzo heroico das brigadas, veciñanza e persoas voluntarias, a quen queremos agradecer e recoñecer públicamente a súa labor, a política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea.
Esta vaga de lumes deixa unha lección clara. Non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podería terse evitado deben traducirse en acción política. A Xunta de Galicia non pode seguir respondendo con silencio e resignación a unha rutina de promesas baleiras e propaganda. O uso político, partidista e carroñeiro que o PP quixo facer no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Galiza merece un modelo de monte e de rural diferente que xere riqueza, poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa de forma efectiva. É por iso que o BNG defende un cambio estructural e unha estrategia integral sobre o conxunto de territorio que teña como obxectivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galiza precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estructural e eficaz e a revitalización socioeconómica do rural. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Sanxenxo presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. O primeiro acordo é instar a Xunta a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental entre a Xunta e o Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha chega de ata 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social coa mínima burocracia posible. O segundo acordo urxir a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. O terceiro acordo, demandar á Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. O cuarto acordo, instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos 2 últimos anos. O quinto, exixir o reforzo e a profesionalización de servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vixiancia e a dotación de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal do servizo. O sexto acordo, instar a Xunta a que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida. O sétimo punto, demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios e incrementando o incremento do financiamento dos concellos e alternativas productivas sostibles e que fomente a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. O oitavo acordo, demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando pola presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podería terse evitado. O noveno acordo, adherirse ás mobilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades ou dos espacios rurais e naturais danados. A ausencia ben motivada porque neste momento hai moitos terreos e moitos particulares que teñen as súas vivendas, os seus negocios queimados e moitos terreos que están queimados e cando veñan agora as choivas, a parte da erosión do terreo, van a producir contaminación en ríos, en as nosas rías e é necesario actuar xa. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar á votación entonces da moción dos lumes do BNG. Vale. A urxencia, perdón. A urxencia, sí. Vale, entonces, un momento, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. E agora defenda a moción, señor Leira. Sí, como se dixo na moción, esta é unha catástrofe ambiental, social e económica que non ten precedentes no noso país.
Isto é algo que o BNG ven demandando dende fai anos, que muden as políticas agrarias do Partido Popular, porque ven de demostrarse unha vez máis que un rural abandonado é un rural vulnerable aos incendios. Queremos mostrar dende aquí o noso apoio, a empatía, coa rabia, coa indignación, coa impotencia, con medo a toda esa xente que sufriu estas vagas de lumes e que estiveron sós durante os seus incendios, e queremos recoñecer tamén o traballo dos traballadores de extinción que traballan en precario, moitas veces expoñéndose a perigo en condicións materiais insuficientes. Tamén queremos recoñecer o traballo de moitos veciños que tiveron que enfrontarse aos lumes para salvar as súas casas sen ningún apoio do que ten as competencias en extinción de incendios que a Xunta de Galicia. Efectivamente, pode haber, como antes na moción que presentaron no PSOE, a resposta que hubo dende o grupo do goberno local, isto non é algo sinxelo que teña unha única causa, hai moitas causas, as condicións meteorolóxicas foron unhas delas, pero non foron imprevisibles, non é algo novo que non pasara nas últimas décadas, nin que non hayan sido predecidas polos científicos. Antes, a señora Deza dicía que había moitas causas e que unha delas era a demografía. Pregúntome se a demografía cambiou moito dende fai 10 anos ou dende fai 6 anos, e isto non se podía ter en conta a hora de planificar a prevención e extinción de incendios. Sorprendeume no seu alegato que recoñeza, felicito por facelo, que recoñeza o traballo dos voluntarios e dos traballadores de extinción. Pregúntome por que, se existe ese recoñecemento, non se lle deixou os traballadores do Servicio de Emerxencias daqui de Sanxenxo, que quixeron ir a axudar nesta vaga de lumes, quixeron ir de voluntarios a axudar, só pediron que un dos vehículos dos que dispoñemos no Concello, que se lles cedese un dos vehículos para poder ir a axudar nesta vaga de lumes. Non entendo como pode ser que se lle dé ese recoñecemento agora aos traballadores e voluntarios e non se lles permitise a eles ir a axudar. Necesítase un cambio porque realmente, dende logo, o que se leva facendo ata agora, non funciona. Hai que mudar as políticas para mudar os resultados. Hai que potenciar a prevención, con máis faixas de prevención, con cortalumes naturais e con terreos de pasteiros para gando. Hai que facer un traballo de reordenación e afastar as masas forestais das actividades económicas e dos povos. E hai que invertir nun novo modelo de ordenación e de xestión forestal nun monte multifuncional. Non nos pararemos de repetir que un rural abandonado é máis vulnerable ante os incendios. Demandamos a creación dun servicio público galego que sexa dependente da Xunta e que este dotado e preparado e que traballe todo o ano en prevención e en extinción. Demandamos rectificar o Pladiga, traballar na reserva da biodiversidade natural, restaurar os nosos ecosistemas e movernos na dirección de eliminar as especies pirófitas dos nosos terreos. Queremos, de xeito urxente, que se declare zona catastrófica para reparar infraestructuras, para dar indemnizacións aos afectados, axudas económicas ás explotacións, evitar a erosión do chan e a prevención e a compensación de efectos nas augas, nos ríos e nas rías destas cenizas que van a chegar. Facemos énfasis en queremos que se reduzan progresivamente as especies pirófitas en Galicia, e Altri é un exemplo claro do modelo depredador do Partido Popular, que o que quere é explotar os nosos recursos naturais a calquera costa, incluso do expolio e de poñer a poboación galega en risco. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Eiro. Señor Viñas. Perdón, señor Otero, perdón.
Ben, nada, simplemente lembrar que nos acabamos de presentar o pleno de moción de incendios con un plan integral que recolle medidas tales como a restauración inmediata, un inmediato apoio ás persoas damnificadas, crear un operativo profesional e permanente todo o ano, a revisión da competencia en materia de biomasa e unha planificación forestal seria. Polo tanto, hai moitas coincidencias e que estamos de acordo co BNG e vamos a votar a favor, lóxicamente, desta moción. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Simplemente remitirme ao que xa dixen antes cando presentou a moción o Partido Socialista nos mesmos Moi termos. ben, moitas gracias. Señor Leiro. Non quero dicir nada máis? Non, perdón, porque a moción é súa, perdón. Sí, por contestar ao señor Otero, sí, nos votamos a favor da súa moción, estamos de acordo en que hai moitas cousas en común, estamos de acordo coas medidas que Moi les ben, propuxeron. pasamos á votación. E agradece o seu voto a favor. Moi ben, pasamos á votación, entonces. Lista a votación. Vale, pois entonces queda rechazada con 10 votos en contra e 7 a favor. Bien, e pasamos á seguinte moción que tamén é do BNG. É sobre o tema das axudas por material escolar. Ten a palabra señora Castro. Bo día a todos e a todas. O gasto que supón a adquisición de material escolar é unha carga económica significativa para as familias, especialmente aquelas con menores ingresos. As familias da nosa provincia, en particular do noso concello, ven como o custo do material solicitado polas escolas infantils se suma a outros gastos esenciais. Entendemos que a educación é un piar fundamental para o desenvolvemento social e económico. Apoiar as familias nesta etapa inicial non só alivia a súa economía, senón que tamén promove igualdade de oportunidades e garante que todos os nenos teñan acceso aos recursos necesarios para a súa educación, independentemente da situación financiera dos seus pais. O Concello ten a responsabilidade de velar polo benestar dos seus cidadáns e de aplicar políticas que fomenten a equidade. Por iso, é necesario que se considere unha medida de apoio directo ás familias que máis o necesitan. Por todo isto, a Corporación Municipal solicito a Corporación Municipal instar o Goberno local a incluir no borrador dos orzamentos municipais para o ano 2026 unha partida económica específica e suficiente para establecer unha liña de axudas directas ás familias con fillos matriculados en escolas infantís do municipio. Solicitar que a partida orzamentaria se destina a cubrir total ou parcialmente o gasto derivado ao material escolar solicitado nos centros educativos con base en criterios de renda e número de fillos en idade escolar, co obxectivo de beneficiar as familias máis vulnerables. Encargar ao Departamento de Servizos Sociais a elaboración das bases reguladoras destas axudas, nas que se detallen os requisitos, o procedemento de solicitude e os criterios de concesión, garantindo a máxima transparencia e eficiencia na distribución dos fondos. A urxencia desta moción é a inclusión no próximo orzamento dunha partida destinada a esta axuda, xa que noutros concellos próximos xa se está a levar a cabo. Moi ben, vamos a votar a favor da xente, pero encántame o que acaba de decir. Eso é o que tiña, encántame o que acaba de decir, que como estamos traballando nos orzamentos, pois ten que para que os recollamos. Se o goberno de España pensara así, a moitas máis persoas lle iría mellor, pero eu agradezco iso. Bueno, vamos a votar a urxencia. Queda aprobado por unanimidade. E agora, agora defenda. Todos os anos, o comezo do curso faise costa arriba para as familias cos gastos que se xeran de ter escolarizados os nenos. No caso de educación infantil, o non ter axudas deste tipo, o custo de material e libros vai entre os 150 e 200 euros. En concellos como a Meaño, as axudas para o material reservan 4.000 euros do orzamento e van destinados a educación infantil, primaria, educación especial, FP básica e ESO. En Mos, 10.000 euros. En Barbadás, tamén contías entre os 100 euros.
de máximo. En Ordes tamén reservan 25.000 euros. Aquí as axudas son entre 70 e 90 euros segundo a renda. Lembrar tamén o beneficio de escolarización para o desenrolo dos máis pequenos e o aforro que suporía para as familias e que o Concello non lle suporía un gran gasto. Moi ben, moitas gracias. Quen vai a defender por usted, señor Otero? Sí. Vale. En primeiro lugar, recoñecemos a intención da moción presentada polo BNG. É certo que o anuncio do curso escolar supón un gasto para as familias e, lóxicamente, entendemos a súa preocupación. Pero, con todo isto, en Galicia a realidade é distinta a outras comunidades. A educación infantil de 0 a 3 anos é totalmente gratuita nas escolas públicas, privadas e de iniciativa social accedidas, o que supón un aforro de hasta 2.000 euros ao ano por neno e por curso. Isto beneficia unhas 30.000 familias de Galicia. Ademais, o segundo ciclo de 3 e 6 anos tamén é gratuito e dá acceso directo á primaria. Falamos dunha etapa que non obriga e que aquí xa é de balde. Indudablemente tamén para a educación primaria e para eso xa hai axudas da Xunta de Galicia para libros e para material escolar de acordo coa renta per cápita dos pais. Indudablemente sabemos que hai concellos que sí que dedican unha partida a isto, pero tamén entendemos que o material escolar para estes nenos de 0 a 6 anos, ou de 3 a 6, mellor dito, claro, que a educación infantil pode rondar entre 80 e 100 euros ao ano, que entendemos que é un gasto razonable para a maioría das familias que pode asumir. Este Concello xa dispón de axudas sociais para quen realmente as precise que este en un estado que as necesite. Polo que nós consideramos que hai outras prioridades no Concello a que destinar o diñeiro. Por lo tanto, nós vámonos a abster nesta moción debido a isto, que xa consideramos que o costo para esta fase de educación infantil que aquí se contempla, pois non é tanto que se pode hacer. As familias vulnerables xa teñen axudas por parte do Concello, por lo tanto, non consideramos que hai outras demandas máis importantes da veciñanza que 80 ou 100 euros ao ano. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Lago. Bo día a todos e a todas. Bueno, eu teño que decir que o señor Otero, pois, bueno, fixo moitos deberes en canto a servicios sociais. Señora Castro, eu considero, despois de ler a súa moción, que unha convocatoria pública non é o máis acertado para as familias en situación de vulnerabilidade. E si creo, como ben dixo o señor Otero, que estamos a traballar nese senso, e yo explico. En servicios sociais, dentro das múltiples accións que realiza as profesionais, pois temos o poder traballar cunha ferramenta que se chama emerxencia social. A emerxencia social está destinada ás persoas e familias con unha situación de vulnerabilidade dentro deste Concello. Se hai familias que non poden chegar a cubrir os gastos do material escolar, por favor, e vostede as coñece, dígalle que pasen por servicios sociales, que según os baremos que se aplica a valoración da profesional, terán a axuda que lles pertence. E máis, con eso conseguimos que sea algo discreto e totalmente protegido entre o profesional e a persoa, que sabe que moitas veces son cuestións que intimidan, non? E que costa ir. Entón, eu xe agradecería que se fixera eco desta cuestión. Tomando un pouco man do que dice o señor Otero, pois sí é certo, as escolas infantís eran de pago hasta fai 3 anos. E agora as escolas infantís municipais, igual que as privadas, son gratuitas para todos os usuarios. Pero hai que ter en conta que para que fosen gratuitas tuvemos que adherirnos a un programa de gratuidade da Xunta donde non se financia o 100% da praza do usuario. Entón, o Concello está apoiando as familias
que usan as escolas infantís municipais con máis da metade do custe da praza. Entón, eu creo que hai que ir repartindo, pero na situación de vulnerabilidade, por favor, están os servicios sociais e xa hai os recursos e os procedementos fixados, non é algo que nos teñamos que sacar. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Lago. Señor Otero. Castro, perdón. Nada, engadir que nos facemos cargo da metade desas prazas porque as escolas son municipais que podían cederse á Xunta e ser galiñas azuis e asumir a Xunta ese custe. Despois, decir que son 200 euros de material, non 80, que se tes 2 fillos son 400 euros, máis o alugueiro da vivenda, máis a cesta da compra que cada día máis o coste máis alto. É algo que de valorar e que, por favor, que o teñan en conta. Nada máis que engadir. Moitas gracias, señora Castro. Falamos de familias con situación de vulnerabilidade, non? Entón, eu sí creo que hai que tratalas de outro xeito e, por suposto, axudalas, que non sexa ese un problema, non? Para non ter os nenos con material. Vale, ou cualquier outra cuestión que afecte ás familias. Sí? Moi ben, moitas gracias, señora Lago. Pasamos entón á votación. Sí, listo, pasamos á votación. Aí está, votación en curso. En contra. Sí, vale. Queda rechazada con 10 votos en contra, 3 a favor e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos á seguinte moción do BNG tamén, referente ao SAP. Que é na de Leiro. Señor Leiro, cando queira. Sí, moitas grazas. O sistema público de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento galego. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galicia, baixo o goberno do Partido Popular, está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servicio público e devolve, unha vez máis, os coidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galicia agardan pola valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia. A media de agarda de espera sitúase nos 361 días, o que fai de Galicia a cuarta comunidade con maior atraso para acceder ás prestacións. Ademais, Galicia é o territorio que menos inviste por persoa dependente. Investimos en Galicia 1.317 euros ao ano por persoa dependente, fronte aos case 2.000 que é a media estatal e moi lonxe dos 2.900 que inviste o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes de servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre de 2025, o Servicio de Axuda no Fogar perdeu 1.026 persoas usuarias e os centros de día case 3.000, mentres que as axudas asistencialistas incrementáronse en máis de 6.000, cunhas cantidades que non superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servicio, 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está ao bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos, a FEGAMP e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF até os 20 euros por hora, unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable nin suficiente. Por primeira vez, hai máis persoas dependentes en Galicia pagando unha residencia privada que ocupando unha praza pública ou concertada. Son máis de 7.400 persoas as que reciben unha axuda de entre 360 e 420 euros ao mes, mentres o custo medio dunha residencia supera os 2.000.
Isto facilita que empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os precios, vulnerando o dereito fundamental. O modelo do Partido Popular persegue dous obxectivos: devolver os coidados a fogar e que os asuman de novo as mulleres. Segundo datos da propia Xunta, o 82% das persoas coidadoras no domicilio son mulleres que, en moitos casos, teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes. Fronte a estas políticas regresivas, o BNG reafirma o seu compromiso cun sistema público de coidados que garanta unha vellez digna e os dereitos das persoas dependentes como parte fundamental do estado de benestar. Ante esta situación, é imprescindible que o Pleno desta corporación se posicione en defensa do sistema público de atención á dependencia e exixa á Xunta de Galicia un cambio radical nas súas políticas. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. O primeiro acordo é instar a Xunta de Galicia a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servicio de Axuda no Fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora ata os 20 euros. O segundo acordo proposto é exixir á Xunta de Galicia a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. O terceiro acordo proposto é reclamar á Xunta de Galicia un incremento sustancial do investimento por persoa dependente, ata cadar como mínimo a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. O cuarto, instar a Xunta de Galicia a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día e garantindo o dereito a unha vellez digna. O quinto acordo, manifestar o compromiso do Concello de Sanxenxo coa defensa do sistema público de atención á dependencia como piar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da cidadanía. E o sexto e último, dar traslado deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e a FEGAM. Moi ben, agora defenda a urxencia. Bueno, a urxencia xa fai 2 anos era urxente, sigue sendo urxente. No noso Concello hai familias que teñen a 2 persoas con grado 3 agardando máis de 2 anos a que sexan atendidas. E isto pensamos que é unha vergonza que ten que mudar xa. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar entonces a urxencia. Vale. Entonces, agora queda aprobada por unanimidade. Defenda a moción, señor Leiro. Sí, como dicía na defensa da urxencia, existen casos moi sangrantes e moi graves no noso Concello, como este dunha familia que ten a 2 persoas valoradas en grado 3, que levan agardando a que se lles atenda máis de 2 anos. Ademais, no noso Concello, sí se está dando, estáse dando atención polas persoas, polas traballadoras da empresa de Son a Túa Axuda, pero falta moito material que o Concello ten a obriga de facilitar, como grúas, para poder manexar as persoas, moitas delas que non son capaces de moverse por si mesmas. Hai poucas traballadoras, máis de 2 anos agardando por unha asistencia non é algo asumible. Hai poucas traballadoras no SAF, hai poucas traballadoras no centro de día que estén atendendo a xente maior. Non se está facendo os seguimentos e as revisións mensuais. As traballadoras sociais están desbordadas e non poden facer este seguimento nas vivendas, non se está indo polas vivendas, nin a traballadora social, nin a responsable da empresa vai polas vivendas nas que se está dando o servicio do SAF a facer seguimento e revisións, e isto é algo crítico e grave, sobre todo despois do que vimos que aconteceu en Porriño con Teresa, que denunciou que estaba nunha situación de acoso, de violencia, e non se lle atendeu, e hoxe temos que lamentar o seu asasinato. Hai outras 2 cousas que das que non se está facendo uso. Si se fai uso da libranza, das horas de libranza, e nos animamos a xente que está
agardando a recibir este servicio que faga uso delas. Cando se solicita este servicio, a Administración págache unha porcentaxe moi baixa do que necesitas para solicitar a unha entidade exterior que atendan o teu familiar, pero creemos que isto debería demostrar tanto a Administración local como a Xunta a desesperación destas familias porque alguén coide dos seus familiares e de que eles poidan ter unha vida. Tamén hai unha ferramenta, unha función da que non se está facendo uso. Antes falaba a concelleira de que en situacións de emerxencia social, de vulnerabilidade, pois hai casos de xente que están nesta situación de emerxencia social e hai unha figura que é a de libre concurrencia, que son unhas horas que se reservan nos concellos para casos extremos, para atender familias que non teñen senteras asignada esta asistencia, pois que se lles poda atender nun caso extremo e non se está facendo uso delas. Tárdase un ano na valoración e outro tanto ou máis en asignarlle unha persoa que se lles atenda. Non hai control do Concello do servicio e a xente termina reclamándolle a Xunta sen reclamarlle o Concello cando o servicio non se dá do xeito que se ten que dar. Isto é algo que redunda nun xeito de facer as cousas neste Concello polo goberno local, é como no rural, que saímos na prensa para sacar fotos cando se fan novas sendas, pero despois as sendas non se manteñen e se teñen abandonadas, porque total iso non dá publicidade. E aquí pasa o mesmo. Cando unha persoa maior cumple 101 anos ou 102 anos, vais á súa casa a sacarnos a foto no seu cumpleanos, pero o resto do ano ninguén se preocupa de como está esa persoa, de si está soa ou acompañada e de si está ben atendida. Ante todo isto, creemos que todo o mundo debe estar de acordo en que para cumprir a lei fai falta máis persoal, máis traballadoras sociais e máis traballadoras que atendan tanto nos centros de día como no servicio de atención ao fogar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Leiro. Señor Otero. Vale, o noso grupo indudablemente comparte a preocupación pola situación da dependencia en Galicia. Máis de 2.000 persoas agardan valoración con demoras de case un ano e Galicia é a comunidade que menos invirte por persoa dependente. No caso do Servicio de Axuda ao Fogar, a situación é insistible. A Xunta recordou o financiamento. E debe ser a Xunta quen finance o 100% do servicio, garantizando a calidade e a dignidade tanto das persoas como dos traballadores. O Partido Socialista leva tempo defendendo no Parlamento galego elevar o financiamento e que é algo imprescindible para mellorar o servicio. Por iso nos estamos de acordo co que está propoñendo o BNG e vamos a votar a favor. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Lago. Señor Leiro, falar de dependencia, sí, en este Concello ou en calquer foro, é algo máis que vir con frases sin ver o que hai detrás. Eu lle podo dicir que a defensa do sistema público de dependencia por este Concello é firme e, ademais, é unha das prioridades para este Concello. Cando vostede acaba de poñer en tela de xuicio o traballo de servicios sociais, eu non vou dicir que sexa impecable, acaba de dicir que falta de todo. Se vou ao préstamo, que vou a ver se me acordo de todo o que dixo, se vou ao préstamo de material, de grúas, de camas, demais, todo o mundo que sabe que hai un número limitado de camas e grúas, vale? E tamén hai familias que poderían estar facendo xa fronte a esas grúas e esas camas. Eu si creo que nos toca facer pedagogía a todos e ser máis solidarios. Non se están non deixando. En canto á traballadora social, vostede sabe que hai unha figura que é a coordinadora de traballadora social que é a que vai visitar as persoas. Ora me decía os das flores. Eu nunca vou á casa de nadie sin ter autorización desa persoa.
Nos centenarios. Nunca vou sin pedir. Nunca. Xa pedín a algunha casa de ir e se dixo que non. Non con flores, non falo do centenario, falo con problemas. Vale? Entón, esa frivolidade a hora de contarnos, eu son tan humana como vostede. E vivo os casos dunha maneira que cando vexo números estou poñendo moitas das caras que non lle din resposta. Entón, por aí non vou. Eu lle digo, este Concello ten 2 recursos para as persoas dependentes. Vale? Ten un centro de día que foi cuestionado 1000 veces aquí, porque non é competencia municipal. Vale? Pero nin eu, nin ningún dos meus compañeros vai a renunciar a ese centro de día. No que ahora estamos dando cabida a 80 familias, o máximo, ¿sí? E que son 80 familias e 80 cuidadores, que van poder ter un respiro gracias a elo. Os 80 cuidadores das familias. As 80 persoas responsables do día a día dos dependentes. Vale? Despois temos o SAF. Eu que lle vou dicir? Que chegamos? Non, chegan? Non hai, pero hai un apartado nesta moción que eu voto de menos, é o Goberno de España. O Goberno, desde o ano 2023, sacouse o incremento de horas por nivel. Vostedes sabe que teñen prioridade ese incremento de horas frente ás novas incorporacións de persoas dependentes, que non movo as listas cando, por desgracia, fallece alguén, na maioría dos casos. Porque ten prioridade o que está dentro e incrementa as horas. 20, 30, é moi difícil. Xa vamos, é verdad, isto tiña que ser máis doado de xestionar, pero isto faise con máis recursos. E para non darlle máis voltas, eu podría falar de dependencia porque levo 2 anos vivindo a de primeira man, non me é indiferente, e lle podo asegurar que non hai día que non se fale de dependencia. E non hai día no que non traballemos conxuntamente por dar o mellor servicio. E máis, estamos traballando en modificar isto para que as listas de agarda, cando chegan ao Concello, se vexan reducidas casi ao 100%. Vale? É un traballo que non é da noite para a mañán e o saben os que están a traballar neste tema. Por iso eu llevo a decir, en canto á moción, se vostede contempla na moción a falta de recursos existentes, o 50% que o Goberno do Estado non pon para a financiación, porque non somos xestión, a 50% é da Comunidade Autónoma do Goberno, e non está cumplindo outros 1.500 de atrasos, e que empece a contar cos concellos ahora a facer modificacións na Lei de Dependencia e Discapacidade, eu no próximo texto apoio a moción. Agora mesmo, sinto, non podo facer. Gracias. Engadir todos esos puntos, sí, e rexeitar, sí. E pasar os deberes ao Goberno de España tamén. Nun próximo texto que concibamos entre os dous. Non entendí nada, a ver. Sí. Claro, un texto común, un texto común. Claro, un texto común onde fagamos entre os dous e que fagamos por dependencia. Pero tú que retirar a moción. Sí. Bueno, señor secretario. Sí. No, quedou claro, está público todo, non te preocupes. Xa, pero quería aclarar algunhas cousas que dixo. Sí, dime. A ver, sí, veña. Vale. Fala de que eu solto aquí frases, a ver, eu que estou dicindo aquí, o que sí. viñen a dicir aquí non son cousas que se me ocurriran a min na casa, eu veño de falar con traballadoras e con familias, traballadoras de decirme que teñen que buscarse eles as castañas e moitas veces pagarse eles material ou chamar a Guardia Civil ou chamar, porque non ven ese apoio nin na súa empresa, na empresa privada, a concesionaria, nin no Concello. Non critiquei o traballo dos servicios sociais. O que dixen é que non dan abasto, de que non son capaces de atender todo, que están desbordados. Non critiquei en ningún momento o traballo dos servicios sociais. E non teño, créame que non teño frivolidade ninguna contando isto, porque a min, mentres me explicaban isto, a xente emocionouse, son moi consciente do que é pasarse 2 anos, ou non son consciente porque eu non o vivo, pero sí que a persoa que falou comigo, pasarse 2 anos... Sí, o usuario. É así. Sí, é moi difícil, pero, a ver, esta persoa leva 2 anos agardando a que se lle atenda. Leva 2 anos agardando a 2 personas. En que grado? 3. Grado 3. Non leva 2 anos, aquí no Concello. Pero a ver, perdón un segundo porque estamos convertindo tamén. Vamos a cortar aquí o tema. Queda claro que se retira a moción
Acordarán usted a máis Pan Lago unha moción para traer aquí un non sei que, para estar perfecto sobre o tema do SAP, é así ou non? Sí. Vale, pois O sea, que está. la retiran para relación de una moción... Sí, pero eso ya es cosa de ellos. Sí, sí. Vamos a formar un grupo independiente. No, porque está todo moi bla, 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 bla. Me dicía, xo, como tiña que ser. Isto pasa que temos que ser políticamente correctos, non sei que. É unha vergüenza todo isto, estou de acordo contigo. Pero non vexo nada de traballar nesa dirección, oístes? Porque aquí as cousas fanse tal. Onde están os cartos? Onde hai os cartos? Así, fabricas así, non hai de nada. Claro que non había que esperar nada. Por eso nós estamos metendo 2,5 millóns de euros máis este ano para que este 0 a 0 todo isto. E onde está o goberno de España que o señor Zapatero fixe a lei de dependencia? Bueno, que iba a o hacer? goberno de España O goberno de ofreceu España 4.000 millóns de condonación da débeda que vostedes non quixeron 4.000 usar. millóns de condonación de que? Saca de condonación de que? Que de Condonación de da nada. débeda. Condonación de pagar, non, perdona. Non é, ese é outro debate do outro día. Os 4.000 millóns son vamos a cartos. pagar todos os españoles sumado cos demais, todos, sabe? Sí, Non 4.000, 6.000. estaría ben que o gastemos, que o paguemos todos os españoles para mellorar A vergonza do isto. goberno de España, non me veñas a mí con tal. Todo se vai con cartos, olvídate. Sí. Ou non, ou podemos atender a persoas se non hai cartos. Van gratis alguén, non. Pero os cartos hai, Joder, vostedes onde os hai? Pero onde os hai? rexeitaron. Eu non vexo que os hai, se vexo moitas familias arruinadas. Que me estás explicando? 4.000 millóns de condonación da débeda. Hagan el favor, que está muy bien así. Vamos a ver, entonces, vamos a proceder a la votación para retirar la moción del BNG, ¿de acuerdo? No, la retira. Ahí no hay que votarlo. En las mociones, no. Vale. Bueno, pues perfecto, muy bien. Pues entonces pasamos a la siguiente moción. Moción, a ver, do BNG. Siguiente e última. Sí, señor Leiro. Sí. O Concello de Sanxenxo mantén dende hai anos un servicio público esencial de coidado e entretemento de nenos e nenas a través de traballadoras municipais. Perdón. Podo seguir? Pero eles non falaron, agora? Que dices? No, estaban aquí falando. O PSOE, perdón. Por eso vamos a rechazar Petena que non vamos a rechazar a urxencia porque non é urxente, pero... Claro. Bueno. O Concello de Sanxenxo mantén dende hai anos un servicio público esencial de coidado e entretemento de nenos e nenas a través de traballadoras municipais, un servicio que demostrou ser unha ferramenta crucial para a conciliación da vida familiar e laboral, tanto na tempada estival como no curso escolar. Durante o verán, este servicio, denominado de conciliación, é fundamental pola alta demanda laboral froito da masiva afluencia turística, permitindo que nais e pais podan traballar mentre os seus fillos están ao coidado. No inverno, cando os centros educativos están abertos, o servicio opera como ludoteca municipal itinerante, unha actividade extraescolar que se ofrece en diferentes colexios do Concello en días fixos da semana. Este calendario estable é coñecido dende hai anos e é tido en conta polas AMPAs de cada centro para organizar o resto das súas actividades extraescolares. É un piar fundamental para moitas familias que necesitan estender o coidado dos seus fillos máis aló do horario lectivo. Os pais e nais contan con este servicio para a súa conciliación laboral tamén durante o curso. O pasado día 16 de setembro, co curso escolar xa iniciado e os calendarios das actividades extraescolares das AMPAs pechados, o Goberno local notificou a ambas, a AMPA e as traballadoras, a eliminación inmediata do servicio de ludoteca municipal e o traslado das traballadoras ao servicio de deportes e xuventude. Esta decisión unilateral e inxustificada provocou sorpresa, desorganización e un profundo malestar entre a comunidade educativa, as nais e os pais. As explicacións achegadas polo Goberno local non foron cribles nin convincentes para ninguén. Unha das explicacións foi que alegaron unha suposta maior oferta completa, unha oferta completa de actividades. Esta foi a resposta que me deu a concelleira de Educación a min, que lle preguntei, dixo que debido á oferta completa de actividades deste curso, das AMPAs, que é algo falso, xa que todas estas actividades tiñan, todas as AMPAs tiñan reservado xa o día da ludoteca no seu programa e non se están ofertando actividades máis das que se ofertaban outros cursos. A segunda explicación fai referencia a unha preferencia das AMPAs por un servicio de conciliación estival mellorado, que tergiversa a realidade, pois esta demanda xa máis puxo en cuestión o servicio da ludoteca de inverno, senón un servicio itinerante de unhas poucas horas durante o verán. O terceiro argumento fai
fala dun problema de financiamento, pero que carece de sentido dado que o servicio de ludoteca era parcialmente sufragado polas cotas dos usuarios, mentre que as traballadoras que foron trasladadas ao servicio de xuventude non van a ter esas cotas. Dende o BNG de Sanxenxo consideramos grave e inaceptable a xestión desta situación polos seguintes motivos. Primeiro, que deixouse de ofrecer un servicio público de éxito que cubría unha necesidade real de conciliación para dúcias de familias. Segundo, que a comunicación foi irrespetuosa e extemporánea, notificando as AMPAs cun só día de marxe, dificultando enormemente a reorganización das actividades extraescolares e demostrando unha falta de respeto institucional cara á comunidade educativa. Terceiro, que se vulneraron os dereitos laborais das traballadoras municipais a comunicarlles un cambio nas súas funcións e condicións esenciais de traballo cunha antelación insuficiente en contra do que exixe a legislación laboral e o principio de boa fe da Administración. Cuarto, a xustificación do cambio foi incoherente, ofrecendo respostas contradictorias e non plausibles, e a día de hoxe o Goberno continúa sen dar unha explicación coherente para esta decisión. Polo exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. O primeiro acordo é repor de xeito inmediato o Servicio Municipal de Ludoteca como actividade extraescolar en todos os centros de educación primaria do Concello, respetando a programación e os días da semana tradicionalmente establecidos, garantindo así o dereito á conciliación das familias. O segundo acordo, mellorar sustancialmente a comunicación institucional entre a Conselleira de Educación e as AMPAs, establecendo un calendario anual de reunións. A primeira reunión de planificación do curso deberá fixarse con alo menos 10 días de antelación ao inicio do curso escolar e calquera cambio que poida afectar o inicio de actividades ou servicios esenciais deberá ser exposto, xustificado e acordado nesa primeira xuntanza. O terceiro acordo é determinar que calquera cambio ou supresión de servicios públicos que afecten de xeito directo a comunidade educativa, como o servicio de ludoteca ou outros, deberá notificarse ás AMPAs con suficiente antelación mínimo de 30 días, permitindo así a axeitada planificación e reorganización das súas actividades. E cuarto e último acordo, respectar e garantir os dereitos laboral das traballadoras e traballadores municipais. Calquera modificación nas funcións ou condicións esenciais de traballo deberá ser comunicada á parte afectada con alo menos 15 días de antelación, cumprindo rigorosamente coa legislación vixente e coa dignidade profesional do cadro do persoal municipal. Moi ben, defenda a ausencia, por favor. A ausencia, esta moción metímola efectivamente fora dese plazo imposto polo goberno local de que tiña que presentarse como moito ás 12 horas do día no que se convocaba o pleno, pois porque hubo reunións entre as AMPAs e o Concello, tivemos que manter reunións para saber que o que se dixera, que explicación se deran, se que se dera algunha, que según o que dixeron non foi así, e ata o xoves non dispuxemos desta información, así que non puidemos meter esta moción en prazo. Moi ben, moitas gracias. Entón, vamos a proceder á votación da urxencia da moción do BNG. Ben, vamos á votación. Non rechazamos, tanto. A ver, va. Aí está. ¿Eh? 3 y 14. Refleja ahí, sí. ¿Qué? Ahí ves 3 cuál es. votos a favor, 14 Vale. en contra. 14 en contra. Ah, porque votaron en contra. Vale, vale. Non sabía. Bueno, pues entonces queda rechazada a urxencia. Bien, entonces pasamos ás preguntas. Non, non daba conta que votaran en contra. Sí, home. A ver, pida a palabra. Vale, nos votamos en contra desta moción, non é porque estemos en contra dela, senón porque esta moción presentouse o sábado 27 ás 23:28 horas en rexistro. E nós tuvemos coñecemento dela hoxe ás 08:35, por lo tanto non tuvo tempo a verla ni compararla con por lo tanto, é única e exclusivamente por ese motivo, non por outro. Nada máis, gracias. Bueno, hai algún rogo? Rogo non hai. Vale. Entón, vamos coas preguntas. As primeiras preguntas son as do Partido Socialista, non? Que me deron aquí. Sí. Vale. Entón, quen vai a facer a pregunta por parte de vostede? O señor Viñas. A ver, señor Viñas. Señor Viñas. Sí. A ver, aí está. A primeira pregunta... A primeira pregunta, señor alcalde,
é basada sobre esa nave que usted, lóxicamente, se comprometeu a construir, e vemos que está construída, porque fue un mirar. E solamente quería dicirlle que permaneceu fechada, sin actividade, non vin actividade ninguna. Non lle vou a decir o que falei con outros avatares da vida, pero quería dicirlle a usted cando ten previsto que este nave se poña en funcionamento. Próximamente. Non me dá fecha ninguna. No, durante o mes de outubro. Vale, antes non pode ser por outros temas de seguridade. A pregunta número 2 é que na PO 550 que une o Grove con Vila García, no tramo comprendido entre a rotonda do Estot de Vilalonga e Dena, pois foi asfaltada, xa creo que a principios do mes de xulio, estamos xa, como quen dice, en finales de setembro, e vemos que sigue sin sinalizar, os pasos de peón non están, as liñas centrais, laterais. Por iso lle pregunto, ten información de cando a Xunta de Galicia, titular da vía, ten previsto rematar as obras co correspondente sinalización horizontal e vertical e de todo? Vai a reclamar á Xunta que execute esas actuacións necesarias ou agarda que aconteza algún accidente grave? Porque xa vin, inda outro día, na rotonda que vai a outra que vai ao Eroski, unha situación que por eso lle saquei unhas fotos, se quere, velas, non llas mandei aquí porque me parece que xa usted tamén está, é unha situación de que os dous querían de alguna forma ir hacia o Eroski e ao non estar as líneas, pois, correcto, pode haber un percance grave nesa carretera. Eu non sei por que está iso sin pintar. Pois eu preguntei, iso debe ser un problema da empresa ou algo que non souberon explicar, tiñan que estar pintando, é unha cousa rara. Porque será o que leva dido principio de julio. Pero eu non lle podo dicir que vai ser mañá nin pasado. Sí, porque a min chamou a atención eso. Vale, entonces eu creo que van a pintar posiblemente. Estos días se non chove xa terán que pintar, digo eu. Bien. A terceira pregunta é que tamén me chamaron e fun ali, claramente, a miña se quedei unhas fotos, porque no aparcadoiro do cementerio municipal, aí de Fontoira, están aí como 6 coches. 6 coches que... Pero cando foi ali usted a última vez? A última vez, isto foi esta semana. Agora, hoxe a mañá creo que había 2, non? Xan 2 ou 3. Vale, deixa que termine de fazer a pregunta. Era por saber, pensei que fora o señor Viñas ali a mañá terminou o pleno. Foi a semana antes de... Claro, pensei que fora ali a mañá para asegurarse unha pregunta. Non se preocupe, ver. E había 6 coches. Cando estamos ali mirando. Entonces, claro, iso é vergonzoso. Non se preocupe, van salir dali, teñen que salir dali xa. Ese é un tema delicado de expediente, que non é tan fácil, que non é por non sacarlo, que antes estaban ali onde está a policía local, e ali estorban, mandámoslo sacar para ali, que é unha zona, por menos un pouco máis apartada, pero teñen que estar fora durante o mes de outubro, porque si teñen orde, se non se sacan porque non está para leválos á chatarrería correspondente onde sea, ten orden a policía local para sacarlo dali antes do ponte de difuntos. Parece ben, parece ben. Para que o sepa usted, porque eu... Parece ben. Pois sí, me parece ben. E a pregunta número 4. O goberno local, que isto li na prensa, moi ben, onde vexo ao señor concelleiro de Turismo, e todo, publicitar, sin duda, rutas, senderos, o cual a min me parecen todas, señor concejal, maravillosas todas que hai xa. Pero hai unha que o señor alcalde sabe perfectamente, é usted, que é o famoso ruta do sendeiro do río Fabaíño, desde Portonovo hasta o cruceiro de Faro. Aí reuneuse usted, creo que con nós, cando estábamos en distintas asociacións de veciños, Noalla, Adimna, Arra, Catadoiro, e se quedou en esta cuestión de facela. Mira que xa pasou, por iso, pódeme confirmar se este compromiso coas asociacións de veciños se manterá nesta legislatura ou non se manterá? Aí usted non sabe, porque aí había dúas asociacións, estaba parte da ADINE, parte de ustedes de Noalla, usted estaba por Noalla, cando foi no que momento o problema era conseguir os terreos, a cesión por parte dos veciños, conseguironse bastantes, pero non todos. Neste momento non están todos cedidos o terreo que fai falta para acometer a actuación, e dicirlle que vexo moi difícil que se poida executar nesta legislatura, porque dan e media máis ou menos, e vexo difícil
de tal, aunque é un proxecto que se fixera fai tempo, habría que actualizalo, pero vexo difícil que se poida acometer nesta legislatura, vale? Pode facer alguna actuación, alguna zona, pero vexo un pouco difícil eso, porque complicado, non lle quero dicir aquí, sí, mas non o teño, ojalá se pode fazer, porque é unha ruta moi bonita e boa, pero xa lle estou dicindo que non o vexo imposible, pero vexo difícil nesta legislatura, non son capaz de dicir agora outra cousa, en próximos plenos, ou mellor a principios de ano, se me pregunta, mellor pode ser un pouco máis concreto. Ora, digolle con sinceridade o que penso, vale? Listo, non teño ninguna pregunta máis, ora tengo BNG, preguntas do BNG. Ai, perdón, primeiro sacamos ya a viñas. Moitas grazas. Sacamos ya, non apagamos o micro, perdón, que non sacamos. Ben, temos 5 preguntas que entregamos escritas, gustaríame facerlle outras dúas que non están escritas. Vale, a primeira é sobre a Estrada de Arnosa, preguntarlle cal é o motivo polo que non se rematou a obra, deixando varios postes de línea sen retirar, quedando a sinalización horizontal, despois de tantos meses agardando. Voy a ser moi sincero, a burocracia, estou cansado entre Fenós, Aguas de Galicia, o rollo que paguei, sinceramente eu digo, está todo pagado, eso está todo, o sea, teñen que sacar en pesa, non lle deixan quitar, por burocracia, digo con sinceridade, dame a min asco que estés ali. Joder, que... Vale, grazas, moitas grazas. Que, cuidado, Sobre a pista da igrexa, a pista que vai da igrexa de Vilalón a Capela de Gondar, cal é a causa do atraso de tantos meses no asfaltado unha vez feita xa a canalización? Pois o retraso é un trazo en positivo, por decirlo de unha maneira, se pode chamar positivo un retraso, porque vamos a facer unha actuación moito máis grande e está levando un pouco de complejidade por o tema do ciclo da agua, vale? Que actuación máis grande? Eso vai ter unha actuación máis grande, de máis ancho e tal, está ya facendo unhas... Entón hai que modificar un proxecto aí e por eso está o tema así medio parado, non podemos asfaltar e aos 3 meses volver a abrir para anchar a pista, sabe? Entón por ese motivo non é por ninguna cousa máis a realidade, Ben, terceira pregunta sobre o sendeiro de peóns, o que vai a cara ao Burger King. En que situación se topa esta actuación? Cal é a situación co conflicto que había cos veciños? E en que estado queda tras o anuncio do desdobramento da VG 4.1? Bueno, referente á segunda parte, o outro día, cando o presidente da Xunta dixo isto ali, que estuvemos ali co Concello do Grove, o que iso é que encargan agora o proxecto, e o proxecto é o que vai dicir se iso queda inutilizado ou non. Eu creo que non, pero non podo tampouco asegurarlle. Referente porque non está sendo terminada é porque hubo un erro no pasado de cando se fixeron as expropiacións de todo ese nudo, parece ser que había unhas fincas que non están correctamente expropiadas e tuveron que parar a cousa, nada máis están aclarando ese tema. Pero as expropiacións fixéronse para facer unha senda peonil ou para facer a estrada? En parte, unha parte que sí, pero hubo outras que eran uns terreos que xa estaban, parece que expropiados cando se fixo o nudo, e parece que non era verdade. Entón, é un conflito aí dentro a Xunta, pero non é nin a Xunta, eso gestiona unha empresa aparte, non, María, o tema de a Xunta, as expropiacións tenenllas... Sí, a Xunta é titular, pero aí hubo de cando é, fai 20 anos que eso debe ser máis ou menos. É por ese problema, ainda falei outro día con algún propietario, está aquilo mal, pero que é unha tontería, porque ao final vais a pasar e podían igual, pero bueno. Vale, a cuarta pregunta sobre o Chandagorita. Que plans e que prazos se contemplan para a posta en valor deste tesouro arqueolóxico do Concello despois de que se falara del na homenaxe coa cebola de ouro ao mestre Pepe Álvarez? Pois mire, vou a ser sincero como penso totalmente. Eu creo que deste caso, que ten toda a razón, estou de acordo completamente con ninguén aí, pero eu creo que canto menos falemos desto mellor, porque todos os terrenos son particulares e canto máis está, pois os precios suben para arriba. Non sei se me explico. Os terreos da Changoria son todos particulares. Se estamos dando moito bom, pois os propietarios empezarán a decir con isto. Entón non vamos a poñer en valor o Chandagorita? Vamos a agochar. Non. Fíjese, o proxecto é tan ambicioso que é mellor non falar deo. Vale. Eu creo que usted está de acordo comigo nos temas. De acordo, entendo a resposta. Se quere particularmente, lle comento cousas sobre este tema. Vale.
Sobre a actividade extraescolar da ludoteca, gustaríame saber cantas familias se beneficiaron do Servicio Municipal de Ludoteca o curso pasado, 2024-2025. 79 familias, que entendo que este ano non van a poder facer uso del. Tiña dúas preguntas máis. Vale, sí, dúas preguntas máis. Bueno, Non lle parece mal ao señor Viñas, non? Eu non sei, porque a mí... a ver, o señor Viñas pode facer preguntas tamén orales. Está unha porta aberta a que poida meter emocións, a que poida meter todo. Vale, explícolle se quere, e senón que me corrija o secretario por favor, a falta dunha regulación municipal Fai a que pregunta, Lei. eu teño dereito a ler as miñas preguntas, Sí. o señor alcalde non ten a obriga nestas preguntas que non metín por escrito antes de 24 horas, non ten a obriga de contestarmas, pero eu debo poder leelas. A pregunta é sobre o paseo de Taboas de Baltar. Hai uns meses, ao comezo do verán, saía en prensa solicitando a costas do Estado que os arranxes do paseo de madeira da Praia de Baltar. Agora que esta é unha de costas, é unha competencia delegada á Xunta, solicitouse outra vez este arranxo. Non Se é así, cando se vai a levar a cabo? Non estou de acordo así con eso, non estou de acordo. Se non se solicitou aínda, cando pretenden facelo? En xuño? Estamos nos preparando un proxecto do que costa facer todo eso ou cambiálo, non porque o proxecto hai dúas cousas, que aquí isto é un tema vou apretar moi importante. Costas pactou con nós e díxonos que quería cambiar o paseo, acercarlo máis a carretera 308. E nós, fixemos tal, estábamos de acordo. Vale, sempre cando fixeran o paseo daqui todo, empezar en Punta Vicaño, onde acaba de Silgar, se non podía ir por toda a península de Vicaño, pois por unha parte, tal, todo eso, pero dito por eles, que, ben, todo perfecto. Bueno, entón, nos empezaron a chegar denuncias aquí de reclamación de xente que cae, que rompe unha tabla, etc. Falamos con eles e dixeron, vamos a ejecutar xa de inmediato o paseo primeiro. Dixen, perfecto, pa diante. Eso en que data? Eso foi agora, que foi? Abril ou así, sí. Principios de ano, así, marzo, abril, costas do Estado, que iban a ser, foi o concelleiro, as reunións con ele, e dixen, peña, ok, perfecto, vale. No mes de junio, máis ou menos, eu non sei cando falín ali en julio, foi por aí, en xuño. A prensa saiche de Pois en maio ou xuño, chamaron ao Concello dicindo que nada, que non hai un céntimo eso, que paran o proxecto. E foi cando nos salimos en tromba a criticalos. Que estamos facendo desde o Concello? Non cambiando o proxecto por o mesmo sitio, pero sacando ese proxecto e levantálo para proteger a duna e que vaya, como suele facer en Portugal, que se mete un pouco máis alto para que a duna poida crecer e tal. Vale, iso é o que estamos nos traballando ahora mismo. Pero, eu digo aos señores do PSOE, sobre todo, ustedes tamén que os apoian en Madrid, que non é normal de que costas do Estado nos últimos 10 anos non invirte un céntimo en Sanxenxo. Vamos, eu creo que hai que empezar un pouco a... Entón, eu estou de acordo neso que... Non, eso que sea competencia da Xunta, pero Xunta, neso teño que dicir, non quero dicir nada que va a meter a pata, porque aquí todo moi claro, pero cartos, porque todo, excepto o cariño, os sentimientos e tal, que non fan falta cartos, teñe cariño a unha persona, pero para facer cosas hai que ter cartos. Para todo lo demás, Mastercard. Entonces, moito bla, moitas leyes de dependencia, leyes de electoral, pero cartos non ven ningún, non. Bueno, entonces, sobre eso, eu creo que queda claro que está mal. E unha última pregunta, é que no pleno anterior, no pleno ordinario anterior, vostedes comprometéranse a entregarnos a documentación do acordo que había entre o Concello e o establecemento da Casa Rural, bueno, esta de Bordóns, o acordo polo que se lle permitía o uso da praza en Bordóns, non nos chegou esa documentación. Pero que non chegou. Era da Casa Cultural? Xa, levantouse, pero o acordo. Vos dixéchedes no pleno anterior que ibades a entregarnos o acordo que hai entre o Concello, o documento do acordo que hai entre o Concello e ese establecemento. E non nos chegou ese documento. Pero por escrito está eso, había un cousa por escrito, si hai, non sei. Sí, pola ordenanza de terrazas. Miro o tema do 8, non te preocupes. Se é o problema, miro como está, se o 8. Vale, moitas grazas. Iso é todo. Sí, vale. Pero mira que non está eso solucionado. Pola vosa presión foi... De algo serviría o que se denunciou aquí. Vale, alguna cosa temos que facer mal. Bueno, moita gracias, levantamos a sesión.